Saúde Extraordinario do 4 de xuño de 2020, que conte como primeiro orden do día a aprobación das actas do 10, 18 e 30 de decembro. Teña algo que decir? Danse entonces por aprobadas. E pasamos ao punto 2 do orde do día, que é a proposta da Alcaldía sobre os recursos administrativos, expedientes 156/2020 e 158/2020, de reposición contra o acordo plenario data de 28 de novembro de 2019, polo que se revogaban os acordos adoptados no pleno do 1 de outubro de 2019. Ten a palabra o portavoz do Goberno neste asunto, que é a señora concelleira Charo Varela. Boas noites a todos e a todas. En data 1 de outubro de 2019, en sesión plenaria de carácter extraordinario e urxente, adoptouse polo Concello Pleno sendos acordos relativos a dedicacións exclusivas, réxime económico de asistencia, indemnizacións e asignacións aos grupos políticos, así como as dedicacións exclusivas. Posteriormente, na sesión plenaria ordinaria do mes de novembro de 2019, aprobouse cos votos favorables dos grupos municipais do PP, do BNG e do BNG, unha moción deste último grupo municipal, que literalmente decía: "O Pleno Municipal, órgano onde están representados todos os veciños a través dos concelleiros electos por cada partido político, celébrase na forma de de maneira ordinaria cada 2 meses". Bueno, perdón, iba directamente aos acordos que se aprobaron, non? Aparte de valorarse a ausencia de sesión, perdón, se decidiu revogar os acordos tomados na sesión extraordinaria e urxente do Pleno da Corporación do 1 de outubro de 2019. En base a eso, os concelleiros, tanto Patricia Lojo como eu mesma, e tamén os concelleiros Genoveva Hermo, José Lojo, Estefanía Ramos e o alcalde Lois Piñeiro, pois presentamos recursos contra esta decisión do Pleno, que informou favorablemente o secretario municipal, donde o que realmente se concreta, no, é que o Pleno que se aprobou, os puntos que se aprobaron nese pleno eran totalmente legais e estaban dentro da legislación vixente. Por lo tanto, o pleno que se aprobou, os puntos do pleno que se aprobaron posteriormente, si non están conforme á legalidade. Por eso vimos aquí a precisamente aprobar estes recursos neste pleno que presentamos e que informa favorablemente o secretario da corporación. Disculpade que iba a leerlo, pero era demasiado longo. Pero bueno, non sei si me expliquei ben, non? Pero o que vimos a facer, o que pretendemos, a proposta é aprobar este recurso. Ten a palabra o Concello Partido Socialista. Boas tardes. Bueno, pues nada, eu creo que aquí xa está máis que debatido todo sobre este pleno, sobre estes acordos que se aprobaron en pleno legal. Nos sempre votamos a favor en todos os plenos aos que levamos estes acordos e o seguiremos facendo. Ademais, vai a repercutir nos servicios, en a atención que necesitan as vecinas e vecinos da nosa vila, que ao final é para o que estamos aquí. O Partido Socialista sempre votou a favor e o seguiremos facendo. Eu non vou añadir nada máis. O Partido o BNG. Bueno, por parte do BNG non imos comentar nada, digamos, que dos acordos dese pleno do 1 de outubro de novembro, porque pensamos que xa están máis que explicados, incluso máis que motivados, explicados o que é a postura do BNG, pero sí vamos a falar do que é a proposta de resolución que se trae neste momento para debate neste pleno e para a votación. Nesa proposta de resolución, un dos puntos que se trata, no primeiro, no dos recursos, di que, lóxicamente, que o BNG, entendemos que di que o BNG, non podía impugnar esa sesión. Bueno, decimos que o BNG nunca impugnou esa sesión plena. O BNG o que fixo foi presentar unha moción para debate e votación a un pleno ordinario, onde se propoñía derogar uns acordos. Eso, lóxicamente, non se fai ni de maneira arbitraria ni de maneira para nós ilegal. Lóxicamente, porque nos amparamos no artigo, como así o decimos na nosa alegación, no artigo 75 da Lei Reguladora de Bases, onde di que establece que corresponde ao Pleno da Corporación como expresión da súa potestade de autoorganización a proposta do presidente, pois ter a capacidade de aprobar, someter ou revogar ese tipo de acordos, sobre todo os que se refiren á autoorganización do Concello. Polo tanto, se nós consideramos que o Pleno, a sesión extraordinaria urxente do 1 de outubro non era ilegal, porque non en ningún momento dixemos que fora ilegal, senón que lle demos outros cualificativos que despois vamos a seguir dando, pois, polo tanto, tamén decimos que o 28 de novembro pois tampouco o foi, porque é potestade do propio Pleno, é potestade do propio Pleno, sobre todo en temas de autoorganización, pois, digamos que votar sobre, neste caso, o que era as adicacións. Nós, en ningún momento, falouse de retribucións, en ningún momento se falaba do número que había pois de adicacións, porque eso, como ven di máis adiante, esta proposta de resolución estaba regulado. E nós falamos de outra cousa. Ao mesmo tempo que nós tuveramos potestade de presentar esa moción, que non era impugnación, non só nos ven dada ou amparada polos artigos, senón que hai sentencias, como figura na nosa alegación, unha sentenza do Tribunal Superior de Justicia de Castilla-La Mancha, donde incluso se di que ese tipo de actos, non sei se leo toda a sentenza, pero supoño que vos leeríades a alegación, non? Se fai falta, vos la leo, pero onde unha das partes se di que sin embargo, es de ver que dicha dedicación y reconocimiento de una retribución, neste caso estaba falando dunha retribución, non era dunha dedicación, pero nese caso tamén nos entendemos que tamén iba o tema das retribucións, porque os grupos políticos non son actos declarativos de derechos y el acuerdo recurrido no precisaba de acudir a este procedimiento, bastando para surtir efectos a partir del momento de su adopción. Polo tanto, e nós esto só presentamos tamén a nosa alegación, pensamos que a moción e os acordos que se solicitaban nese pleno estaban totalmente amparados pola legislación vigente. A maiores, vamos cunha segunda parte tamén, hai outro recurso que se presenta e o cal en esta resolución se di de admitir non así a alegación do BNG, que di exactamente artigos para a revogación dos acordos, que non podíamos ter revogado os acordos porque nós non estivemos, non votamos en contra nese pleno. Bueno, decirvos que, lóxicamente, nós non estivemos nese pleno, non foi dunha maneira, digamos que, voluntaria, senón que respondeu a un proceso burocrático administrativo, como ben nese día xa explicamos, sendo perfectamente cuidadosos o BNG e sabendo os tempos en que podía tardar a Xunta Electoral supostamente en dar as novas credenciales dos concelleiros, porque, se mal non recordamos, os plenos ordinarios se celebraban cada 2 meses. O que non esperaba ninguén é que os 3 días da renuncia dos concelleiros do BNG se iba a celebrar un pleno extraordinario urxente para someter a votación eses acordos. E é máis, hai unha sentencia tamén do Tribunal Superior de Justicia de Madrid que di que hai posibilidad de que los concejales puedan impugnar un acuerdo de la corporación municipal aún no habiendo votado en contra cuando fuera manifiesta su voluntad de oposición al mismo. E eu penso que a voluntad de oposición a estes acordos do BNG era máis que manifesta, porque xa non era a primeira vez que eses acordos se sometían a pleno, sino que quero recordar que xa era a terceira vez. Podemos seguir falando deso, pero hai algo tamén que se repite en esta proposta de resolución varias veces e que fala de motivación. Nós pensamos que hai varios tipos de motivación. Nós acabamos de expoñer motivación legal, acabamos de expoñer unha serie de artículos que nós consideramos que amparan a nosa decisión de presentar unha moción para revogar os acordos e tamén presentamos, como xa dixemos, na propia alegación unha e ora outra, sentencias dos tribunales superiores donde amparan ese tipo de actuacións. Pero a maiores, eu penso que a motivación importante neste momento é a motivación política. A motivación política. Nos en novembro, no que fixemos fincapé foi no carácter antidemocrático da convocatoria dese pleno. Porque o goberno municipal sabía de sobra que o BNG iba a estar ausente. E por que o sabía? Porque había pouco tempo que eles tamén pasaran ese trámite administrativo de renovación de concelleiros. Polo tanto, convocan aos 3 días. E nós consideramos que era antidemocrático, porque sí que era manifesto a intención do voto do BNG. Polo tanto, nós é onde facemos fincapé no carácter antidemocrático e porque pensamos que ese tipo de decisións e en gobernos de minoría teñen que ser tomadas por consenso. Vamos traer máis propostas a este pleno donde nós valoramos que teñen que ser tomadas por consenso. Poderíamos falar tamén do que estuvera motivado a nivel incluso de organización do Concello. Pero bueno, xa non vamos a entrar aí. Polo tanto, nós consideramos que actuamos con responsabilidade, que sempre fomos coherentes con que levábamos defendendo a anterior legislatura e esta legislatura e que, polo tanto, nós consideramos que estamos amparados pola lei, amparados sobre todo polo que ten que ser, non sei se sería filosofía da corporación, o que ten que ser, e sobre todo gobernos en minoría que ten que chegar a consenso. E xamás, xamás se debe chegar a aprobar algo nas condicións no que se aprobou ese acordo. Polo tanto, nós consideramos que estamos legitimados para presentar esa moción solicitando a revogación e que así foi aprobada no pleno de novembro. Partido Popular. Bueno, buenas noches a todos y a todas. Permítanme que mis primeras palabras sean de recuerdo para las más de 40.000 personas que han fallecido por esta pandemia, son los últimos datos del Instituto Nacional de Estadística, y de reconocimiento para aquellas personas que realmente lo han pasado mal y que han trabajado duro, duro y realmente incluso poniendo a veces en peligro su propia salud para permitir que el sistema que tenemos siguiera funcionando, como son los sanitarios, el ejército, las fuerzas de seguridad del Estado, protección civil, las cajeras de los supermercados, las farmacéuticas, todos los tipos de negocios que hay. Y creo que lo mínimo que debemos hacer como organismo público es guardar un minuto de silencio por eso, el recuerdo de esas personas que han fallecido, las que están sufriendo esta pandemia, y como reconocimiento a aquellos que realmente han estado trabajando en distintas facetas, distintos puestos para conseguir que nuestra vida sea lo mejor posible. Isto é un tema que debería ter proposto as comisións informativas, ten medios de sobra donde proponer algo así e nos trae esta situación ahora aquí na que nos deixa un pouco fora de lugar. Hai unha moción que vai a falar sobre posibles actos de recoñecemento e todo demais que virá máis tarde. Non ten ningún problema, evidentemente, en celebrar un minuto de silencio, só faltaría. Pero lle recomendo que para outras veces fala de outra maneira. Si, Si me permite, antes de un minuto de silencio, yo creo que lo lógico es que la presidencia del ayuntamiento, en el primer acto público de un pleno que se realiza después de todo esto, lo normal sería guardar un minuto de silencio. Yo creo que era algo que tenía que ser y no es algo que tenga, pero bueno, la próxima vez le orientaré, no se preocupe. Vamos a celebrar un minuto de silencio, entonces. Continuamos entonces. Bueno, en cuanto al punto que tratamos del orden del día, nuestra postura es la misma que siempre hemos manifestado. Hemos presentado, votado una moción que se presentó de forma, entendemos que legal y que creo que totalmente acreditada, en un sentido donde legalmente ustedes podían haber hecho el pleno extraordinario como podía, haberla propuesto aprovechándose de unas circunstancias puntuales, donde ya en aquel momento nos levantamos porque entendimos vimos que se estaba faltando, pues oye, aprovechándose legalmente de la norma al respecto a los votantes de una formación política que tiene unos representantes que en ese momento, por circunstancias ese grupo propia formación no podían asistir y nada más, hemos votado en conciencia, hemos presentado tal y oye, creo que al final ha quedado manifiesto en esa votación el sentir mayoritario de la corporación. Parece ser que cuando la mayoría no está de acuerdo con lo que dice o dictamina el equipo de gobierno, pues tenemos que buscar opciones y posibilidades hasta donde sea para conseguirlo. Esto tendrá el recorrido legal que tiene, pero nuestra opinión sigue siendo la misma. Hemos votado en su momento en contra y votaremos otra vez en este momento. Portavoz do Goberno. Bueno, empezar dicindo que nos obriga a traerlo aquí tras ao informe de Secretaría que informa favorablemente pois aos recursos que presentamos e ademais desfavorablemente as alegacións que presentan tanto o BNG como o Partido Popular. Por outro lado, decir que as motivacións que tivemos para traer ese pleno eran moi serias. Despois de 4 anos de traballo sin ningún tipo de axuda económica, no sentido de dedicación exclusiva dun concelleiro e, bueno, e esforzo de todos de traballo, empezamos, xa levamos meses dunha nova legislatura e urxía xa aprobar as indemnizacións. Moita xente, como vos sabedes, traballando durante moitos días, mes tras mes, e nos pareceu que era unha urxencia. Seguimos considerando que é unha urxencia, non o levamos solamente esa vez, o levamos outras veces noutra legislatura e ahora mismo volvemos a traer este punto aquí porque seguimos considerando unha urxencia, e é unha urxencia, porque ao final o Concello funciona en gran medida gracias ao tempo e a solidaridade de, bueno, que é a nosa responsabilidade por outro lado, pero todos sabemos que en todos os concellos da comarca e na maioría de Galicia, pois sempre hai algún concelleiro ou concelleiros que teñen unha dedicación ou varias medias dedicacións e que iso é necesario para o concello e sobre todo para as persoas que viven no concello, non? E ao final, pois o que tiramos é normalmente pois do esforzo de persoas que, claro, evidentemente non o fan a cambio de ningunha remuneración. Con todo decir que nos honra, nos sentimos honrados despois de 4 anos de telo que facelo así e seguimos un ano máis estando traballando sin máis dedicación que a dedicación exclusiva do alcalde e para nós é un honor. É certo que é un gran esforzo, é certo que é un gran esforzo e que hai persoas que ademais dedican todo o tempo, da mañá á noite, a este concello a cambio de nada e o levan facendo, non é o meu caso, pero hai persoas que lle dedican e o fan a cambio de nada e van seguindo facendo. É unha demostración que está aí e que afortunadamente podemos sentirnos honrados. Espero que cando vostedes gobernen, que a mellor pois, teñan a posibilidade de gobernar algún día, pois non se vexan nesta situación. E oxalá, pois a quen considere que o seu traballo e o esforzo debe ser tamén recompensado e non teña que facer un acto de solidaridade tan importante. Con respecto á democracia e á antidemocracia, pois é moi subjetivo e moi relativo. O feito de que todos os concelleiros dun partido político que se presenten ás eleccións de repente desaparezan da lista e aparezan os dous últimos ou penúltimos, non sei en que lugar iban, tamén se pode considerar antidemocrático, se podría considerar subjetivamente falando. Tan antidemocrático, Xavi, te ríes, pero tan antidemocrático como ti consideras outras cousas, porque nós actuamos dentro da legalidade e na ausencia que temos e que seguimos tendo a día de hoxe. E por eso traemos de novo a sabendas de cal iba a ser a súa resposta, porque non estamos sorprendidos en absoluto, pero a sabendas de como iba a ser a súa resposta, seguimos aquí vindo con un punto urxente, e é unha dedicación exclusiva dun concelleiro, vale, ou dunha concelleira, neste caso era unha concelleira, a de servicios sociais e ademais servicios municipais, pois que para poda dedicarse como fai habitualmente a este concello e teña algún tipo de compensación. Pois nada, simplemente que lle insisto que lles desexo, se algún día gobernan, que teñan a oportunidade de gobernar de outra maneira. Nos quedamos honrados de ter gobernado hasta o momento. Na anterior legislatura catro persoas, sin dedicación ninguna de concelleiros, e ahora mesmo pois seis persoas sin dedicación tampouco. É algo que nos honra e é o único que podo decir. Do Grupo Socialista. Nada, eu sigo dicindo o mesmo, máis ou menos reitero o que di Charo, e sentencias, Amparo, é verdade que hai sentencias para un lado, pero tamén as hai para o outro. E se nos poñemos a buscar, eu tamén se podo mostrar varias que hai para o outro lado. Nos creemos que é unha necesidade, vimos sentencias de varios tipos, bueno, pois estamos informados favorablemente pola área do Concello, e bueno, pois nos reservaremos o dereito de facer o que fagamos, dependendo do que vos acordedes aquí, que evidentemente sodes vos os que tedes a maioría. Nada máis. Sí. Bueno, eu sempre dixen que na situación que estamos non é cuestión nin de maiorías nin de minorías, é cuestión de consensos. O Gallán, o primeiro punto da orde do día non fora este. O Gallán, na situación que estamos, ni tampouco fora un minuto de silencio. O Gallán fora que todos os que participamos nesta corporación estuviéramos falando de medidas concretas para paliar o que nos ven en riba. Ainda así, eu quero decir que falei de sentencias porque eu dixen que non iba a explicar, que xa estaba máis que explicado o que eran os feitos e que me iba a remitir o que era a proposta de resolución e no que se basaba. Por eso eu falei de sentencias. Porque sempre, sempre, e sempre a motivación do BNG, e sempre di que moitas veces non hai que judicializar a vida política. A vida política pasa por outra cousa. Por eso nos falamos de democracia. E a democracia, cando falamos de democracia, que decimos que ese pleno era antidemocrático, eu, de verdad, que non lle vexo ningunha relación que ten que ver eso ca democracia interna do BNG. Porque aparte é un argumento que xa escoitei outra vez, como si dicindo que pasar do primeiro ao último, eso ralentizara de alguna maneira o proceso. Non influeu absolutamente nada no proceso de cambio dos concelleiros, porque presentaron no mismo momento renuncias, igual que se presentou despois por o terceiro, cuarto, quinto, sexto. Eso foi unha decisión interna e soberana do BNG, moi debatida. Por lo tanto, eu non vexo a relación que hai da democracia esa co que nos referimos de que foi un pleno antidemocrático porque non estaban representados todos os concelleiros sabendo de antemán que sería así. Porque se fora aínda por unha circunstancia casual que se dera ese día, podía ser valorable de outra maneira. Pero se sabía que non iban a estar. Por eso nos falamos de antidemocrático e nos parece que eso é importantísimo. E claro que sí, Charo, nós claro que entendemos que a vida política de todos os que estamos aquí, de todos os que estamos aquí, é dignísima. Pero é dignísima se cobre ou non se cobre, porque por todo o país temos cantidad de concelleiros e alcaldes que están traballando en diferentes condicións. E penso que a todos e cada un de nós o que nos motiva é o servicio público e porque queremos transformar o noso concello. Polo tanto, nós eso jamás o cuestionamos. E me sorprende a motivación que fala sempre de carga de traballo. Eu penso que a postura do BNG, e eu non quería entrar nese debate, a postura do BNG sempre foi a mesma. Sempre foi a mesma. Unha sola adicación. E é máis, no momento que se aproba en outubro, xa había unha persona contratada como persoal eventual, que, polo tanto, supostamente, estaba facilitando que esa carga de traballo non fora tan grande. Polo tanto, nós non estamos falando de traballo interno, nós non estamos falando de traballo de cada quen, porque eu penso que cobres ou non, podes facer o traballo igual intenso, non depende deso. Porque acaso os concelleiros que tedes parcialmente, que estades traballando e que estades aquí, non traballades ca mesma intensidade? O mellor ás veces con máis. Porque eu penso que é todos, do PP, de todos lados. Nós eso non o vamos a cuestionar. En absoluto. En absoluto. E tamén dixemos outra vez que as circunstancias do propio goberno eran distintas. Eran máis concelleiros que outra vez. Moitísimos máis concelleiros. Polo tanto, era diferente o traballo. E aí, xa digo, nunca nos metimos a valoralo. Estamos falando de outras cuestións. Polo tanto, nós nos mantemos o mesmo, nós consideramos que presentamos unha moción, que estábamos legitimados para presentar esa moción e, polo tanto, pois, mantemos a mesma. Bueno, yo creí que debatíamos en la moción el recurso de reposición que se ha puesto, pero al final parece que volvemos al origen del tema. Es lógico que ustedes estén orgullosos del trabajo que hacen. Yo creo que todos estamos orgullosos del trabajo que hacen. Eso es lógico. Creo que nadie va a reprochar que estén trabajando sin orgullo o descontento, porque supongo que si estuviese contento, tú tienes libertad de hacer, adoptar la postura que quieras. Creo que sí, lo que hay que ser es consecuente. Cuando se tiene un gobierno en minoría, pues hay que ser consecuente. Y cuando se traen propuestas al pleno y no se aprueban, pues hay que ser consecuentes. Si no se aprueban, pues oye, me parece muy bien que ustedes tienen toda la potestad y la libertad del mundo de traerlo, como bien dicen, todas las veces que quieran. Pero creo que lo que no tienen es la... No sé cuál es el calificativo, pero creo que no es el adecuado, ¿no? Una insistencia, porque como parece que los demás no tenemos libertad tampoco de decidir. Creo que cada grupo ha expresado su opinión al respecto. Gustará o no gustará, entendemos que este acuerdo no les gusta el resultado que hay porque lo han traído, creo que esta es la tercera vez. Podemos hablar de un recurso de reposición y esto tendrá el recorrido legal que tenga, la libertad de cada uno deja hacerlo y ahí como si quieren volver a traerlo, decir, oye, pues la realidad parte de una cosa que es obvia, menos para nosotros. Un gobierno minoría y tiene que consensuar las cosas. Eso es el primer punto. El segundo, yo recuerdo aquí hace 4 años y medio cuando ustedes presumían de que decían de educación exclusiva porque no hacía falta y se ahorraban dinero. No, perdón, está grabado y está ahí. Es decir, oh, oiga, son sus palabras que no son las mías. Está ahí puesto, ¿eh? Entiendo que después cambiaron de opinión, pero digo, unos esclavos de sus palabras y dueños de sus silencios. La realidad es la que es. Y digo más, independientemente de todo, de eso todos sabemos cuando venimos aquí. Pero también es cierto, es que es curioso que ustedes ahora hablen de trabajo, sacrificio, esfuerzo, que todos somos conscientes que hace todo el mundo, unos más que otros porque tienen una actividad que implica más tiempo, más horas, más dedicación dentro de las posibilidades de cada uno. Pero eso me ocurría antes. Y me quiero recordar que miembros de corporaciones anteriores que están aquí presentes siempre votaron en contra de las dedicaciones exclusivas cuando se planteaban, independientemente de que tenían los votos necesarios para salir. Es curioso, fíjese, cuando estamos en un sitio opinamos de una manera y cuando estamos en otro sobre el mismo asunto opinamos lo contrario. Creo que lo que hay que ser es consecuentes en la vida y sobre todo hay que tener muy claro la posición que se tiene. Ustedes están en minoría y lo que tienen que buscar consenso. Si los consiguen bien y si no los consiguen, lo que pueden negociar y realmente pueden plantear esto todas las veces que quieran. Creo que ese no es el camino de insistencia, insistencia, insistencia. Los argumentos son los mismos desde el primer día, tanto supongo que por su parte como por la nuestra. Así que eso no quita, creo que el trasfondo del punto de hoy. El trasfondo es que ustedes aprovecharon legalmente de una circunstancia puntual, de un partido político que hizo un cambio interno, el que ellos quieran. Creo que eso es lo mismo que hay que respetar la libertad de cada uno de hacer los cambios como quieran, aunque guste o no guste. Aquí parece que incluso vamos a cuestionar lo que hacen los demás libremente y nosotros podemos hacer lo que nos da la gana, y creo que no es lo apropiado. Ustedes aprovecharon esa circunstancia para que al día siguiente presentar la comisión, presentaron un pleno urgente 2 días. Una urgencia entre comillas, porque llevamos 6 meses después o 4 meses después y la urgencia sigue siendo. Es algo que podían haber esperado si hubieran querido. Quisieron aprovecharse, que legalmente pueden, sí, éticamente no es normal ni lógico un gobierno de minoría y sobre todo un gobierno con unas personas que siempre presumen para venir a cambiar las cosas. Eso es hoy, opinión de cada uno, ustedes son libres de vuelvo a decir, de hacer y decir lo que quieran, pero también son esclavos de aquello que dicen y piensan. En resumen, o único que podemos decir que foi un pleno legal e eso está totalmente claro, que os recursos foron favorablemente respondidos por parte de Secretaría, que as súas alegacións foron pois desestimadas e bueno, e que non todos, evidentemente, o que goberna e o que non goberna se dedican na mesma medida, evidentemente. Non é unha sorpresa, pero era a nosa obriga vir aquí, igual que agora, pois, evidentemente, seguirá co recorrido legal, se así o estimamos, evidentemente era o primeiro que queríamos evitar, vale? Era o primeiro que queríamos evitar, pero nós vamos a continuar, ou eso aínda non está decidido, pero vamos a continuar, bueno, pois, polo camiño que consideremos que é de justicia, non? Entonces, bueno, hasta aquí. Era unha responsabilidade de traelo, non? unha cuestión de ser nin repetitivos, nin que esperáramos outra cousa, era a nosa obligación chegar aquí antes de confirmar. Ben, rematamos o debate, dos votos a favor da proposta. Seis votos, votos en contra. Sete votos. Terceira proposta e pasamos ao punto 3 da orden do día, que é a proposta da Alcaldía para a suspensión da cobranza da tasa por ocupación de terreos de uso público por mesas, cadeiras e elementos auxiliares con finalidade lucrativa e modificación da ordenanza. Ten a palabra a concelleira. Bueno, isto xa o falamos na reunión que tivemos, nas distintas reunións que tivemos no último mes. Do que se trata de proceder á suspensión do cobro da tasa municipal por ocupación de terreos de uso público por mesas, cadeiras e elementos auxiliares con finalidade lucrativa polo período restante do ano 2020, segundo, que se inicien coa máxima urxencia os trámites para proceder á modificación de ordenanza fiscal reguladora de tal tributo que reflita o recollido no apartado primeiro. Que a suspensión entrará en vigor no mesmo momento en que se adopte, no seu caso, o presente acordo plenario. Bueno, o que se trata realmente é de eliminar a tasa de terrazas no momento de crise económica como a que estamos vivindo, tema do que xa falamos en reuniones previas. E o que buscamos é un consenso, non?, para, pois, evitar cualquier tipo de problema. Habla o portavoz do BNG. Bueno, queremos un consenso para evitar calquer problema posterior. Sí, eu vou rematar con esa frase, porque eu de verdade que viña moi cansada para este pleno, pero tuve unha serie de chamadas con este tema, que aparte me parece que é o tema, bueno, máis relaxado, que, bueno, que me indignaron bastante. Vamos a ver, en primer lugar, a nós nos parece ben a reducción de tasas, nos parece ben por varios motivos, nos parece ben, pero tamén nos parece o mellor insuficiente que sea unha única proposta. Nos agardábamos, despois das reunións mantidas telemáticamente, non?, onde se falou de que había unhas propostas económicas, bueno, de que o mellor a proposta do goberno para o sector económico fora un pouco máis ampla, porque así se nos dixo nun primeiro momento, sobre todo cando falamos de outros puntos en concreto, e por eso nos sorprendeu, non de maneira positiva, que só se trouxera como unha proposta para o sector económico o que é a reducción das tasas polo tema da ocupación das terrazas, non? Nós estamos de acordo con que non se cobren, sobre todo nesta situación, non?, que estamos vivindo, pero tamén pensamos que o momento de revisar as tasas, o BNG se leva pedindo sempre que falamos o tema das tasas, que ao mellor había que revisar o tema das tasas municipais, é o momento tamén de aplicar descontos que foron, ou rebaixas que foron aprobadas por maioría neste pleno no tema das tasas, e nós, lóxicamente, estamos de acordo con esta medida en concreto. Pero sí queremos mostrar, pois, noso enfado, e para mí un enfado bastante grande, porque ás veces hai que ter cuidado, o que se di onde se di. Eu son das que digo que non se goberna en grupos de WhatsApp, vale? Igual que critico moitísimo que a non nos chegue a información a través de WhatsApp. Entón, o que non se pode facer é que media hora antes do pleno ou unha hora antes do pleno nun grupo de WhatsApp se poña que esta moción sale adiante, aínda que o BNG se vai a abster. Simplemente porque nos abstivemos na comisión informativa, porque é algo que nós, e eu preguntaba antes de entrar a Guillermo, nós sempre reservamos o voto nas comisións, e ora, como non se pode reservar, se vai a abster. Polo tanto, consideramos... O sea, aquí la votación es la misma que nas comisiones. Perdón, estou dicindo que nas comisións non sempre antes reservábamos o voto. No. E que neste momento nós nas comisións non reservamos o voto, nos abstemos. Vale, iso que estaba dicindo. E que se sabe que cando nós nos abstemos nas comisións, ou supuestamente se sabe, o tenemos que aclarar, é porque ao mellor non manifestamos nosa intención do voto. Que non quere decir que nós nos vayamos a abster no pleno. Non sei se me entende. Simplemente era para aclarar el punto del tema de la votación. Vale, hay un tipo de votación distinta en comisiones. Vale, pois por eso se debe de aclarar e por eso non se debe poñer en grupos de WhatsApp que o BNG ou, por exemplo, votaba de tal maneira no tema das comisións, porque sabemos que as comisións non é algo definitivo, porque despois ven ao pleno. De acordo? Entón temos que ter moito cuidado con este tipo de cuestións. Porque ao mellor xente do sector e que non é do sector, bueno, pois manifesta determinado enfado. E concretamente, a mí personalmente, non me parece que sea algo correcto. Polo tanto, o BNG, ao marxe desto, das formas de facer política de uns e outros, ao marxen desto, o BNG está de acordo con esta medida. É unha pena que non vayan máis medidas, porque hai xente, hosteleiros que non teñen terraza, e non sei que tipo de medidas económicas, supoño que de aquí para adiante, e eu penso que é o momento de tomalo con sosiego, de falar con todo o sector e de mirar que medidas se van a aplicar, porque non poden ser medidas, bueno, pois o mellor nun momento de impulso. Nós, con este en concreto, estamos de acordo e imos votar a favor. Ben, antes de continuar co debate, por alusións, evidentemente, eu fui unha persoa que puxo no grupo de hostelería que hoxe, de feito, porque me estaban interpelando para que contestara cousas, dixen, temos un pleno, hoxe vai o punto das terrazas para informarnos, e foi determinado esta forma na comisión informativa, unha información que é pública, que pode coñecer calqueira, e que o BNG, bueno, a veces temos sempre esa intención de deixar hasta o último segundo a intriga sobre o voto o que vamos a emitir. Para nós tamén é un problema, porque o que dixo Charo, evidentemente, se refiere a que non queremos que algo que non é perfecto na súa tramitación, que debería ser antes a tramitación da ordenanza, pois que se impugnado polo grupo do BNG. E nos gustaría ter a tranquilidade desde o primeiro día que se nos dixera claramente vamos a votar a favor. En todo caso, é unha cousa completamente sin importancia ninguna. Eu xa aclarei no grupo que casi todo o mundo nos abstemos nos puntos dos demais e que xa lles informaría a continuación, que lle vou informar en breves segundos do resultado pleno. Non ten maior importancia, as susceptibilidades, Dios mío, son tremendas aquí. Non ten maior importancia. Pero bueno. En todo caso, tamén informo que evidentemente vamos a traer, como saben, novas líneas de axuda, se me explicaría por favor despois. O feito de adiantar o pleno e non esperar a hacer as listas é porque, claro, o día 1 de xuño é cando se empezan a cobrar as terrazas, entón non podíamos esperar máis. Temos que traer este punto antes que calquera outro. Ten a palabra por favor do Partido Popular. Bueno, uno no deja de sorprenderse de ciertas cosas. Yo creo que lo lógico era no hacer una utilización interesada de esa información, pero bueno, cada uno se puede hacer lo que quiera, yo expliqué los manifestantes. Creo que si tanto es ese tema de que cada uno pueda votar lo que quiera, lo lógico es que se lo comunicara a las personas. Pero bueno, cada uno es libre de hacer lo que quiera y creo que los demás también son libres de interpretarlo como quieran. Con respecto al punto que debatimos, pues vamos a votar a favor. Lo llevamos también una moción donde solicitamos una primera línea de ayudas para luchar y ayudar a los vecinos y negocios y comercios de nuestro municipio contra la pandemia, y donde ellos era también la supresión o bono o subvención o como queríamos llamarlo, de forma jurídica que sea necesaria y precisa para que las terrazas no se le cobraran al sector de hostelería. Por eso vamos a votar a favor. Bueno. Bueno, primeiro decir que ese grupo de WhatsApp ao que se refire é un grupo que leva funcionando, eu creo que uns 2 anos, que nunca tuvo ningún problema, que nunca se utilizou, nunca, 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 con fines políticos partidistas, nunca, só nunca, non pode haber ningún exemplo nunca, nin ese nin o do comercio, faltaría máis. Nunca se utilizou desde ese punto de vista que se creou desde a Concellería, non se creou de outra maneira, se creou desde a Concellería a sabendo a todo o mundo, non desde o partido político Nós Pobra, sino desde a Concellería de Comercio e de Dinamización Económica. Pois aí, sí. E gracias a eso podemos ter unha comunicación un pouco pois fácil co sector hosteleiro e comercial, que ás veces vostedes saben que non é fácil, non? Entonces, nunca, de ninguna maneira, neste caso, e é certo, acabo de mirar que hai unha persoa que representa un local, un bar en concreto, que pregunta como vai o tema das terrazas. E o alcalde responde como alcalde que se ditaminou hoxe, que hubo dous votos a favor e que o BNG se abstivo, e di que se sabe despois á noite como vai a... Pero de verdade que eu non percibín ningún, de verdade que non percibín ningún tipo de interés de ningún tipo, sino informativo, porque ás veces é simplemente informar, non, isto está ahora neste punto, ditaminouse así, non hubo ningún interés, de verdade que non houbo, ou eso eu non o percibín, eu creo que a maioría non o percibiu. É certo que un hosteleiro se sentiu incómodo e marchou do grupo por esta situación. Pero o resto dos concelleiros non comentaron nada e xa o digo, 4 anos, nunca, nin unha soa uso partidista, nunca. A palabra nos pobo, a palabra nunca apareceu nese grupo, simplemente é unha forma desde a Concellería de traballar un pouco directamente co sector e estar mutuamente informados. Ademais, eso non é gobernar por WhatsApp, é ter comunicación e facer que a xente participe directamente. Nos creemos na participación e é unha forma de participar, porque todas esas persoas teñen acceso directo a calquera membro do goberno, a calquera membro do goberno, a calquera hora do día. Iso é facilitar a información. Teñen calquera pregunta, teñen o teléfono da concelleira e do propio alcalde e das técnicas, que tamén están as técnicas neste grupo. Neste caso, as dúas de turismo e que levan temas tamén de comercio. Por lo tanto, é unha ferramenta que pretende ter ese uso. Simplemente, pois, un apoio á xestión e á comunicación entre o sector e o Concello, que creemos que facilita, en todo caso. E con respecto ás propostas económicas, vostedes saben que estamos traballando, sabían tamén que llo dixemos que era difícil que puderamos traer a este pleno todas as propostas, falamos de algunhas e vostedes pois participaron hasta onde quixeron participar, vale, e decidiron pola súa conta traer as súas, o cal, pois me parece, pois evidentemente están na súa propia liberdade como partidos políticos para traelas, non? Pero é certo que non, nesas reunións que tivemos previas non se discutiron incluso pois o seu punto de vista non, das posibilidades. Nós estamos traballando nunhas propostas económicas, creo que o saben vostedes, e os traeremos tan pronto estean totalmente, bueno, e ademais serán coñecedores antes de vir ao pleno, evidentemente, e canto estén pois, perfectamente traballadas e oficialmente redactadas, non? E tendo visto bo de os servicios de intervención, que é moi importante partir de datos económicos obxectivos e ver realmente as posibilidades, porque non se pode pois, facer un canto ao sol, non? Sin ter en conta cal é a nosa realidade económica, que é o que estamos facendo. Bueno, o que está claro é que o centro desta moción non iba a ser ese, non pretendía, pero de todas maneiras non é cuestión de susceptibilidade, sino que é cuestión de ser cuidadosos. De ser cuidadosos e agardemos, bueno, pois que siga, como di, que aí non se toma de maneira partidista. Agardemos que así sexa. Estamos de acordo, xa dixemos, unha medida, bueno, pois importante nestes momentos que son difíciles e vendo sobre todo que no verán é un momento onde os beneficios aumentaban, sobre todo o beneficio do sector de hostelería e, por lo tanto, nós xa o manifestamos antes, vamos votar a favor. Moito deste consenso. Temos que é importante e agradecemos o voto favorable. Votos a favor da proposta? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que é a rectificación no seu caso do acordo da alcaldía número 2020 de 2019 relativo ao posto adicional para o financiamento de gastos sociais extraordinarios derivados do COVID, tamén como debería ser de gastos tamén correntes. Vamos a empezar presentando unha emenda, xa coñecen. No. Pero claro, non vai poder ler. Pero que vai entender? A ver, o sigo dicindo, por favor. Esto realmente es una enmienda que vemos en el será una modificación de la pero no se entiende. Non sei. Normalmente, no. Porque realmente una enmienda es una Una moción. enmienda porque no apoyo ya dictaminado. Un poco, bueno. Este tiene la ocasión. Ben, sí, ese o anexo 4, que é o único que se modifica, va, Os dous. unha emenda e Igual. Como? Non, ben, sí, o que expliquei no grupo de WhatsApp, pero bueno, a formalidade era que se aprobara a emenda no pleno. Presentamos o proxecto do Plan de Obras e Servicios da Diputación, o proxecto do Camiño Real, o proxecto de saneamento no Freixo, o de accesibilidade da Praza Manuel Solís, que esos contaban con partidas xa coñecidas dentro do presuposto da Diputación, un deles en concreto e os outros dous que son a chega deste ano e outro remanente do ano pasado da Diputación, e xa contaban con un orzamento coñecido e unha parte que será achegada polo Concello. O plan complementario obriga a presentar sempre un proxecto que neste ano recomendaban que fora superior ao 50% do total do resto eran 192.000 euros, recomendaban que fora superior. Nos presentamos un proxecto pois ambicioso de casi 400.000 euros, non que chegáramos ao acordo de que se aprobaría, pero que intentaríamos modificalo á baixa e que non nos investirían tantos cartos pois nunha única no centro social dun lugar do Concello. Xurdiu unha oportunidade que veu pois moi oportuna, porque a verdade é que nos resultou moi fácil retirar o parque infantil, porque saliu a liña de axudas da Xunta de Galicia da Dirección Xeral da Administración Local, na que eran prioritarios os parques infantiles cubertos. Entonces, o Concello pois, tuvo unha ventaxa, a sorte de xa ter o proxecto preparado e listo para presentar. O Concello que seguramente pois nin terían pensado, nin sabían onde tal, e non podían presentar. Nos presentamos, retiramos, por tanto, o parque infantil e o proxecto reduciuse a 320.000 euros. Coa boa nova de que esa subvención foi concedida, temos xa 40.000 euros para poder executar o parque infantil no Camiño Ancho. Ben, chegado ao punto no que chega o plan adicional, pois as circunstancias cambiaron por completo, o COVID obrigou a Diputación a facer unha serie de gastos de dotación de materiais dos concellos, de gastos sociais, etc., que fai que a partida que chega para proxectos pois esa só de 122.000 euros. Nos entendimos que hai unha diferencia abismal con respecto ao proxecto do Centro Social do Camiño Ancho e, por tanto, propoñemos a súa retirada e deixalo, o proxecto está aí aprobado, modificado, co seu uso técnico xa listo, con xa permisos que facía falta a Diputación, que non tampouco tiña maior problema, bueno, os permisos da Diputación é máis para o parque infantil cuberto que para o centro social, porque a distancia que hai a carretera ten que ver 15 metros e pasados 15 metros a Diputación xa non ten que probar nin... Bueno, se a parcela única creo que hai que solicitar. En todo caso xa está solicitado e no seu día, pois, cando teñamos unha oportunidade de volver a incluílo, sexa no posto ano que ven, sexa un remanente, sexa nos orzamentos propios, pois trataremos de incluir. Ben, dentro do gasto corrente, a primeira proposta iba a dedicar toda esa partida de 122.000 euros a alumeado e cometemos pois aí un erro de previsión de que estando desenvolvéndose a obra de sustitución de luminarias, pois que o aforro iba a ser moi grande. A partida son 250.000 euros, xa o ano pasado pagamos menos e este ano vamos a pagar bastante menos. A previsión optimista que fai o xestor enerxético é que sexan 80.000, seguramente sexa máis, pero lle pedín a máis optimista e entonces corrimos o risco de non poder xustificar 42.000 euros con facturas de alumeado. Entonces, bueno, falando con o interventor, con o señor José Antonio Rueda, analizamos as posibilidades e sempre buscando tamén unha forma que sexa fácil de tramitar a hora de xustificar e fácil de ser utilizado este gasto corrente dentro do orzamento. E o que fixemos nesta segunda volta foi pois, esquecernos do alumeado, dedicar toda a limpeza diaria, o soldo das persoas que fan limpeza diaria e o soldo do vegetal, que é a primeira diferencia que existe na primeira proposta, que nos permitiría pois, tamén facer gasto no programa 3, que é un dos máis amplios do Concello, onde entran pois, instalacións tan importantes como a Casa de Cultura, a biblioteca, todas as instalacións deportivas, bueno, temos moitísimas posibilidades onde gastar esos 36.000 euros que son. E o resto, pois, no programa de gasto 1, onde está a pavimentación, parques e xardíns, onde sempre é necesario facer máis gasto, non? De feito, sempre se gasta máis do que está orzamentado. Se utiliza o remanente persoal, por exemplo, a veces, pois, de plazas que están creadas e non están amortizadas, como a Xunta, a Secretaría e outras, que se poden utilizar para facer pavimentacións e melloras que sempre son necesarias no Concello. Foi a forma que consideramos máis útil para o Concello, porque sustituir o proxecto pois, tínhamos pouco tempo e non gastamos Estamos, pois, como para andar a perder moito tempo preparando un proxecto en condicións inferior ao Centro Social de 2008. Por tanto, esta é a proposta. En canto ao gasto social, en servicios sociais, pois se propón, dentro das opcións que daba a Diputación, un dividido en dúas partes equitativas que serían para as axudas á alimentación que estamos dando e o gasto en EPIs, en equipos de protección individual. Neste caso eran 30.000 euros. Creo que eran. Bueno, 30 ou 22.000, 22.000 euros. E esa é a proposta que traemos para que ratifique o Pleno e esperamos que estén de acordo. Ten a palabra a portavoz do BNG. Bueno, en primer lugar, isto, aínda que se falou aquí da reforma e ampliación do Centro Sociocultural do Camiño Anxo, son dous puntos totalmente distintos na do Pleno. Por un lado, hai unha resolución da alcaldía que somete, digamos, que o que é a votación, que son o plan regional da Diputación, e despois, por outro, hai outra resolución que é onde se fala da subsanación de erros de diferentes proxectos que foron presentados á Diputación, non? Sí, É así. Traemos nos Vale. Entón, bueno, polo tanto, o sea, a explicación que hai é esa de que o plan complementario en primeiro momento iba a ir para ese centro sociocultural, pero por ser menor a cantidade, e cando deciden, pois, levalo a outro proxecto. Vamos a ver. Nós é o mesmo de sempre. É o mesmo de sempre. Para nós é o mesmo de sempre. O sea, non se pode entregar documentación un día antes. Vamos a ver, nós, concretamente, co POS adicional 1/2000 e co 2/2020, digamos que nos pasa como Alejandro Sanz, temos o corazón partido. Porque, por un lado, consideramos que é necesario eses 30 e pico mil euros que se están parando para dedicalos, pois, sobre todo, a xente que neste momento que está pasando mal, que é necesario tamén porque o Concello tuvo que facer un gasto importante en medidas de prevención en EPI, sobre todo polo tema do coronavirus, pero o que non nos parece lógico, o que non nos parece lógico é que o martes se nos diga que os 122.000 euros estes vamos, poñemos no apartado de alumeado e onte a última hora no WhatsApp se nos diga que xa non van para eso, senón que van para gasto corrente para tema de persoal, nese caso, de limpeza viaria e de alimentación. Polo tanto, nós creemos que as cousas non se deben facer así, sobre todo, eu creo que por respecto á oposición, nós temos que ter de alguna maneira pois acceso de unha maneira moito máis fácil o que son a documentación. Eu xa dixen outro día na comisión, a mí o Xestiona non me funciona, eu non podo acceder ao Xestiona. E concretamente, no punto seguinte, único proxecto que a mí se me entrega é o que se vai a retirar. En papel, o único que se me entrega é o que se vai a retirar. Polo tanto, nós consideramos, aínda estando de acordo, sobre todo con esta achega do POS adicional 1/2020, que as cousas non se deben facer así. Xa non é a primeira vez que se fai, porque xa pasou cando se presentaron as obras do POS, xa nos queixamos do mesmo e agora seguimos igual. Polo tanto, nós nos imos abster. Non nos imos abster porque consideramos que non tuvemos nin tempo suficiente e neste momento que non se pode presentar unha emenda ahora, onte vía WhatsApp, a última hora, donde cambiamos para esto por esto outro, eu penso que se necesita algún tipo de justificación máis. E as cousas, xa te digo, nós consideramos que así é imposible que nós tomemos decisións sobre o que imos a votar. Partido Popular. Bueno, yo creo que esto es un poco déjà vu. Creo que esto es el reflejo de lo que ocurre muchas veces. No es la primera y me supongo que por desgracia no será la última. Creo que no es. Coincidimos en que realmente hay que cambiar el objetivo de la inversión del dinero del POS, que realmente las circunstancias sociales se han cambiado y que los prioritarios son otro tipo de actuaciones, pero sí que creemos que realmente lo que no es serio es un pleno que teníamos que haber realizado la semana pasada, que Justicia tiene que tener definidas sus cosas. Nos dan una información, nos dan una información y ayer, por lo que nos mandan por WhatsApp, que se le han ocurrido que posiblemente hay un problema y probablemente, y realmente lo habría, porque no podríamos justificar el dinero y lo perderíamos. Lo que no es de sentido común es que las cosas no las tenemos ustedes. Matizadas, habladas, pensadas anteriormente. Y que nos vean ustedes, como siempre, el último día, última hora, con modificaciones que, oye, no sé si incluso hay que agradecerles que se den cuenta última hora de su falta de gestión o de eficacia en la aplicación del dinero público, pero ao menos mal que se han dado cuenta. Si no, estaríamos hoy aprobando lo que hablamos el jueves que íbamos a aprobar y después tendríamos un problema económico. Creo que ya llevan ustedes gobernando 4 años y medio. Hay cosas que son ustedes los que tienen, incluso en este caso y en este pleno, incluso la libertad de haberlo propuesto y ustedes han querido. Tenemos la limitación, oye, las circunstancias que supongo que ustedes tendrían de no poder convocar los plazos que realmente había que convocarlo. Nosotros estábamos de acuerdo en posponerlo después del retraso de la convocatoria y al menos tengan ustedes las cosas bien. No nos vengan ustedes siempre los mismos. Realmente tienen que entender, todo se entiende, pero ya no todo es justificable. Claro, no vamos a votar en contra de perder dinero. Nos tendremos porque realmente entendemos que tal, pero no pueden estar ustedes bailando todos. Pues al final, oye, dentro de nuestras limitaciones también tendremos que hacer nuestro trabajo. Y entendemos los errores, las disyuntivas, las tal, oiga, incluso lo vuelvo a decir, a lo mejor incluso hay que agradecerle que se den cuenta del humor del error que cometen. Oiga, hagan las cosas como deben hacerse. Nosotros nos abstendremos, oiga, evidentemente que aprobamos el tema del cambio de gasto, porque entendemos que las prioridades son por 8. Dentro, señor Duande, é que será de verdad o quiz da cuestión. Deixar de facer o centro social o de onde metemos os cartos no gasto corrente, sabe que sobre. Non dixo nada, pois si quere pode falar. Non é significativo. E o cambio de un día para outro é que non cambia absolutamente nada, porque de feito, si queren, retiramos o da biblioteca e queda todo no capítulo de limpeza viaria e é exactamente igual que o que estaba previsto, porque é capítulo 1 e é transferencia de crédito con competencia de alcaldía e non cambia absolutamente nada. É un dato, pois nada. E efectivamente, de só que nos demos conta, se sí que sempre van a decir, sempre está buscando disculpas. Mire, si estivera un interventor titular traballando, estou seguro que Tino se teria dado perfecta conta desta circunstancia. Temos un interventor que é moi bo, pero que non controla todo o que está facendo o Concello, nin o significa o forno enerxético, nin o espera, siquiera. O Tino pois xa o estaba esperando, que recordo que sempre di aquela frase: moitos proxectos do forno enerxético e ao final acabamos pagando o mismo. Por primeira vez non vai ser así, vamos a acabar pagando bastante menos. E é unha circunstancia que creo que non ten ninguna importancia, que se entende nun segundo o problema, e menos mal que nos demos conta, pois me fun rumiando para casa pensando en que proxectos podíamos facer con esos tal, e empecé a pensar, bueno, como que nos sobra no alumeado, pois tamén podemos facer isto, e empecé a pensar, e canto nos sobrará? E me dei conta que nos podía sobrar tanto que non fora suficiente. Foi 6 meses de bombilla, e o día seguinte xa chamei o gestor enerxético, falei con él, e xa me dixo que sí, efectivamente, era moi probable que non chegamos a esa cifra, que aparte se está dando circunstancia de que o prezo da electricidade está sendo moi baixo, pero o que cuestión podría ser pero non, dedíqueno a outro programa de gasto, ou non, queremos presentar outro proxecto, preparen un proxecto que sexa, ese é realmente o que da cuestión que estamos aquí debatindo. Nos vamos a intentar traer, bueno, vamos a intentar facer proxectos útiles para a ciudadanía, parque infantil da Lumiña, que falamos de actuacións na biblioteca, de mellora das condicións da biblioteca, de aire acondicionado, etc. Temos varios pequenos proxectos para as instalacións deportivas e serán utilizados todos en cousas razonables. Solicitar un crédito de 200.000 euros agora para o centro social non nos parece oportuno e iso realmente o que a cuestión, non ese cambio de última hora que non é significativo. Pero non, ten a palabra, por favor, do Romeo. Bueno, non vale a pena que se vaya rumiando para casa. Eso a larga pode ter problemas de saúde. Por eso nós tamén, sempre. Por eso que non te vayas rumiando para casa, por eso nós decimos que hai que facer as cousas con moitísima máis antelación, porque isto cando foi aprobado na Diputación? Creo que a finais de abril, creo que foi aprobado. Por lo tanto, se foi aprobado en finais de abril, supoño que hai tempo para que, cando menos, a oposición saiba para que poden ir eses cartos. E que aparte a maiores, ahora acaban de decir que xa están falando dun parque, non? Un parque da Lumbiña, onde máis na biblioteca, o sea, si xa saben onde os van a gastar, por que neste momento non especifican a nós para que non se pode? O sea, que nós non vamos ter coñecemento que se vai gastar seguro. hasta 24 horas antes de que se sexa aprobado. Nós o que estamos dicindo, nós non estamos falando concretamente dos proxectos. O que estamos dicindo é que é sempre igual, sempre igual. Gobernar, polo menos, traer ao pleno ao límite. E así non pode ser. Así non pode ser. Polo menos, o BNG necesita ter seu tempo para mirar proxectos, para contrarrestalos, para valoralos, e o que non se pode ter, aparte é algo que o POS é algo que pode variar en datas, pero algo que é anual. Somos conscientes que neste momento a situación é distinta, sí somos conscientes, pero o que queremos decir é que as cousas non se poden traballar así. O que non pode haber un cambio comunicado por WhatsApp, presentar neste momento unha emenda, e eso para nós non é un xeito adecuado de gobernar. Pois estamos dicindo, por eso tamén nos abstemos. Por eso tamén nos abstemos. Porque sabemos que nosa abstención vai facilitar que non se perdan estes cartos e podan ser empregados aí. Pero que o levamos dicindo, cando menos desde que Xavier máis eu estamos aquí, eu non recordo pleno donde non se traian obras da Diputación e donde non estemos sempre con eso. Entón, por favor, de unha vez por todas, e por respeto incluso á propia oposición, denos, pois, polo menos con outra antelación. De acordo? Que eu penso que as cousas teñen que ser faladas e consensuadas doutra maneira. Partido Popular. Yo creo que la verdad es que si estamos de acuerdo en que dirigen gasto, pero creo que las cosas tienen que hacerse como decía, por favor, no pueden tener ustedes hoy 20 proyectos en la cabeza, que me parece que bien que los tengan y además es su obligación tenerlos. Pero lo que no puede decirnos es un día una cosa y al día siguiente. Entiendo que eso, lo vuelvo a decir, incluso hay que agradecerle que se diera cuenta, porque si no teníamos un problema mayor todavía. Pero también creo que al final ustedes lo que tienen que deben traer las cosas. Si tienen proyectos, quieran, pero dialóguenlo, consensúen. Porque después ustedes son los que nos piden la confianza a cambio de nada. Y tenemos que disculpar y perdonar y entenderlo todo. Oiga, creo que no es la primera, ni la segunda, ni la tercera, ni la cuarta, ni la quinta vez. Entonces, no es normal. Todos entendemos las circunstancias y es más, porque son los primeros que decimos que realmente ya lo dijimos en aquel momento que la inversión era grande en lo del Camino Ancho no lo veíamos. Incluso ustedes se comprometieron a consensuar la actuación, algo que no han hecho, pero es su decisión, su responsabilidad. Las cosas no es normal que ocurren. No es normal que ocurra siempre, que siempre lo justifiquemos con terceros, cuartos, quintos. Queremos dar la normalidad, queremos que aquello que tendría que ser excepcional sea normal. Pero yo, después no. Convocatoria diso, quero recordar que o 9 de maio, 9 ao 31 de marzo. Pode parecer moito tempo. Seguro que prácticamente nada, non temos absolutamente nada. E máis nas circunstancias nas que estamos, onde ni tan siquiera estamos tendo reunións con os estudios de arquitectura que estaban con nós, ni nada, e non había contacto prácticamente. E estudiamos distintas posibilidades. Estudiar as posibilidades de debater. E unha das posibilidades que estudiamos foi reducir o proxecto, quitar partes do proxecto que non lle atopamos sentido. Xa, sin facer algunhas das cousas que estaban previstas, eso levaría tempo, traballo, había que pagar máis a estudio de arquitectura para formar o proxecto, etc. E non o vimos viable. E, sin embargo, sí que vemos moitísima necesidade de incluir en gasto corrente os proxectos. Non quero engañar, esos proxectos despois non vai haber que aprobalos. Os proxectos se deciden por transferencia da alcaldía a que partida poden ir destinados e aí, pois, si queren paralos e propoñer e todo, pois non estamos abertos. Xa digo que temos algunhas cousas máis ou menos urxentes que tamén poden ser máis ou menos ambiciosas, porque parte da Lombilla pode ser o parche que vimos poñendo nós e o goberno anterior durante moitos anos ou facer unha remodelación máis completa que dependerá de si nos autorizan ou non. O cal, ao mellor podemos falar de decenas de miles de euros ou falar de 5 ou 6 mil euros, depende do que nos deixen facer. Pero ese é o objetivo. Non nas circunstancias nas que estamos, con todo o que temos previsto e que se pode facer de axudas e gastos extraordinarios, pois non temos que tomar un momento para pedir un crédito, para non vamos a darle máis voltas. Agradecer a abstención en todo caso, sí. Solo una aclaración, bueno, Más que una aclaración, un matiz. Usted mismo define el problema que tiene. Usted mismo dice, hace un mes que tenemos el dinero, todos sabemos el por más o menos de las fluctuaciones, es cierto que las circunstancias de este año son especiales, pero creo que su gran problema, pues, o al menos el gran problema que tenemos siempre en estas cosas, es la forma en que tienen ustedes de trabajar. Ustedes lo que no pueden es, siendo minoría, decidir que vamos a hacer esto, aquello. Yo creo que lo primero, lo que tienen que haber hecho ustedes es juntar a las distintas fuerzas políticas o aquellas con las que quieran ustedes negociar y decir, oye, podemos hacer esto y consensuar. Y aparte de empezar a hacer proyectos, no hacer proyectos y modificaciones, no sé qué, y después nos las traen aquí el último día y hay que tragar con la rueda del molino, sí o no. Y ese quizás es el problema. Bueno, eso sobre más o menos. Na seguinte reunión, si son ben claros no que din. Eso sempre estamos desexando escutar unha referencia clara. Bueno, en todo caso, a ver, en todo caso, non vamos a liar máis esto. Por favor. En todo caso, nos intentamos seguir mantendo o acordo plenario, que era presentar o centro social e facer unha baixa, pero ao final facendo números que nos resulta imposible, non hai máis. Non hai máis complicación, non é ir buscar o conflito ni intentar facer o que nos dá a gana. Bueno, votos a favor da proposta, votos en contra, abstencións, son 6 votos a favor e 7 abstencións. Pasamos ao punto número 5, que é precisamente o de subsanación das eivas e modificacións precisas nos proxectos presentados ao POS 2020. Ben, hubo varios requerimentos feitos pola Diputación, sempre suele pasar. Vamos a aprobar una cosa que no vamos a hacer. No, pero a ver. Pero, ¿y por qué? ¿No tendríamos que hacer por? Ah, sí, perdón, tienes votación. Sí. Votamos entonces primeiro o texto. A inclusión da emenda, votos a favor. Votos en contra, abstencións. Votos entonces a favor do punto que a emenda incluída. Votos en contra, abstencións. Bueno, sí, mismo resultado. A ver, sí, pero vamos a ver, se subsanaron erros en todos os proxectos, incluído o Centro Social de Miñones, o Centro Social, pero da igual, sí, que da igual, non ten máis importancia, podemos retirarlo, pero foi algo que se aprobou por resolución da alcaldía e por eso se trae aquí, esa resolución da alcaldía. Igual que la resolución da alcaldía antes era de 250.000 para un, sí, sí, pero non ten maior consecuencia. Non ten, ten que ir ao pleno cando son modificacións sustantivas, e o único caso que era o Centro Social do Camiño Ancho. O resto non eran sustantivas en absoluto, porque de feito non modificaba ningún euro o orzamento. Eran cuestións técnicas, de explicacións e de porque se fai así ou se fai de outra forma. Pero bueno, non ten maior problema. Ten a palabra a portavoz BNG. Nós seguimos dicindo o mesmo que dixemos no punto anterior, e que aquí incluso os erros que houbo, as subsanacións que se piden, nós a descoñecemos. Preguntamos na comisión, se nos dixo que era algo técnico e nada máis. Por lo tanto, incidir no que decíamos, non podemos ir a un pleno con esto. E o único proxecto que eu teño é da obra que se vai a retirar. Por lo tanto, nós neste momento seguimos abstendo. Partido Popular. Bueno, mire, nosotros, fuera de las formalidades que no son tan formales, pero bueno, en su momento habíamos llegado al compromiso formal entre todos o extraoficial de que cuando se fuera a aprobar estos proyectos, tanto del Centro Cultural como del tema de accesibilidad de Varela, iban a ser consensuados. Nuestra sorpresa es cuando escuchamos a usted que firmaba el decreto de la alcaldía sin hablar con nadie y ahora nos presenta un tema. Nosotros seguimos opinando lo mismo que opinábamos en el caso, sobre todo en el acceso tanto del centro cultural, como es un proyecto que se retira, no vamos a hablar de él, como en la mejora de accesibilidad de Fernando Varela. Entendemos que ese proyecto no es lo adecuado para hacer, creemos que se despilfarra dinero público, creemos que hay alternativas mejores y más baratas, desconocemos la modificación del proyecto porque no lo tenemos, y oiga, creo que lo más destacable ya no es el tema del proyecto, sino que es que el compromiso que usted adquirió aquí en pleno, que nos lo dijo en pleno, después está en su despacho, de que iban a consensuar los proyectos para hacerlos certificados. Ahora, ustedes no lo hacen, modifican lo que ustedes ven, Cambian lo que ustedes quieren y yo vuelvo a decir, lo traen aquí para que digamos, amén. Yo ya no quiero entrar en el fondo del tema, y eso les dije que en aquel momento, incluso con un presupuesto que tenemos aquí de lo que cuesta la accesibilidad por 20.000 euros. Ustedes nos traen un proyecto de 70.000. Ustedes si quieren despilfarrar el dinero de todos los vecinos, me parece bien, pero nosotros no estamos con esa dinámica. Ahora, sí que creo que lo más importante, incluso en este caso, más que el fondo económico, es la forma. Se comprometió con nosotros a hacer algo y no lo ha hecho. Creo que ya está bien. Sinceramente, ya está bien. Porque nos lo dijo ahí en su despacho, estando la portavoz de BNG, estando yo, estando la portavoz. No, pero se comprometió a consensuarlo ahora para volver a aprobarlo. No que usted la trajera de nuevo al pleno como usted quiere y los demás tenemos que decir. Creo que no es de recibo. No es de recibo que usted firme el decreto de alcaldía, que tiene que firmarlo por el tiempo, porque lo normal es que nos hubiera llamado acogiéndose aquel compromiso que usted adquirió, se lo adquirió usted, ¿verdad? En serio. Oiga, porque la misma historia, y tuvimos que abstenernos para que se aprobaba porque se acababa el plazo del día siguiente. Estamos en la misma 3 septiembre. Nos viene, nosotros no vamos a votar a favor por dos cosas. Por el fondo, porque entendemos que es un despilfarro el proyecto de ustedes, me supongo que sea el mismo que de la vez pasada, según lo que nos está diciendo, que las modificaciones son mínimas. Tenemos que gastar 50.000 euros a mayores para conseguir una accesibilidad cuando hay un sistema que vale 30.000, 50.000 euros menos. No es de recibo, pero como las explicaciones no nos dan nada, y después por las formas. Porque después ustedes se quejan o hablan de que hay la confianza, el consenso. Cuando alguien da una palabra, yo creo que cuando una autoridad, sobre todo un alcalde en un pleno, dice algo, por dignidad debería, pero bueno, cada uno quiere hacer y decir lo que quiera, pero después también eso será esclavo de lo que dice protestando. O compromiso era volver a traer a súa aprobación ao pleno, e aquí está. Sí, bueno, pero era traer aquí ao pleno e o compromiso foi revisar os proxectos, falar cas asociacións, perdón, falar coas asociacións implicadas na accesibilidade e facer unha rebaixa do proxecto hasta onde podemos chegar do Camiño Ancho, e eu creo que fixemos as dúas cousas. Temos un informe de AMBA que nos di que están completamente en contra das plataformas por diversos motivos, porque se estropean, porque non son son reservadas, digamos, para os veciños da zona, si se estropea, bueno, dan moitísimos problemas. E temos tamén un informe do arquitecto que fixo o proxecto dicíndonos que aí na proposta faltan seguramente pois moitas cuestións de obra, beneficio industrial, etc., que esa obra sería bastante máis amplia. Iso é a información que nos temos e, por lo tanto, traemos o mismo proxecto coas modificacións que nos obligou a Diputación. No outro non traíamos o mismo proxecto, sino que o traíamos rebaixando 80.000 euros, que será moito, será pouco, dentro da cuantía que estamos falando, pero para mí é significativo. Son máis do que vostede está falando aquí. Por tanto, o compromiso de traernos ao pleno está, vale, está cumplido. Non teño palabra, lo de antes. Por lo tanto, non sei que tanto exixen, que tanto piden, pero bueno, ten palabra. Sí. Bueno, de verdad, que tanto exixen e que tanto piden. Eu é que non me iba a meter no que di o portavoz do PP, pero é verdad. Pero é verdad o que di totalmente. No pleno que foi a aprobación do POS, que ademais recordo que foi un pleno maratoniano, ao final quedamos os portavoces e o acordo foi que se había modificación destes proxectos iban a ser consensuados. Eu, polo menos, cando menos foi o que entendín. Foi o que entendín, que era para que nós, aparte, nese momento, votáramos a favor dos proxectos, porque aparte nos estábamos queixando do mesmo que nos queixamos agora, porque foi casi con 24 horas de alteración. Que recordo que daquela nós tamén puxéramos en riba da mesa o compromiso dos vestiarios para os mariscadores. Polo tanto, non diga que é mentira, non diga que é mentira que non houbo o compromiso de que sería consensuado e de que os proxectos, antes de traer ao pleno, se iban dar a coñecer ao resto de forzas políticas. Porque, a ver, eu, a memoria me vai fallando que edade, pero a estas alturas non estábamos vostede máis eu, tamén estaba a portavoz e tamén estaba o portavoz do PP. Polo tanto, vamos a decir as cousas tal cual son. Non vamos falar de que se a Diputación o manda aquí, o mandará, porque sempre é o mesmo. Sempre é o mesmo. E en todo caso, se sabemos que sempre pode haber eses problemas, pois teremos que facer os proxectos doutra maneira. Doutra maneira. E cando se comprometen a traelos e a dar a coñecer a oposición, cando menos cumprir a palabra. Cando menos cumprir a palabra. Portavoz do Partido Popular. Bueno, mire, yo le vuelvo a decir un poco lo que le dije antes. Es curioso que nosotros nos hable de exigencias y pedidos y que usted mismo diga, fíjese lo curioso, que es usted el que reconoce, que consensúa con las asociaciones, con no sé quién, con no sé cuánto, pero no con quien tiene que consensuar. Y además es con quien se ha comprometido a consensuar. A mí no me parece mal que usted pida opinión a Ámbar, al técnico, al Sunsum Corpo. Me parece bien que tenga usted 27 informes o 47 si los cree necesarios y precisos para aceptar lo máximo posible. Creo que ese consenso que usted pregona y que dice que como lo consensúa usted, los demás tenemos que decir no. Creo que al final es el reflejo de cómo es su forma de hacer las cosas. El equipo de gobierno, usted, no sé si es un tema personal suyo o es de todos. La realidad es que, oiga, lo que no puede es consensuar usted con los demás y no hablar con las fuerzas políticas, que son las que tienen que decidir en pleno lo que se va a hacer. Lo que no puede usted es consensuar con quien usted quiera, lo que le dé la gana, pero cuando llegue el momento de aprobarlo, oye, aquí tenemos que decir amén a todo porque sí. Porque usted lo ha consensuado con quién. Oiga, yo quiero ver las cosas. A mí, yo tengo aquí un presupuesto de una empresa nacional de primera orden que dice que un ascensor, no una plataforma, un ascensor vale 17.900, no, perdón, 17.328,57 euros. Es cierto que la obra civil costará dinero, pero le digo yo que esto no pasa de 30 o 35.000. Es un ascensor. No, 30.000, le dije antes 30.000, y su proyecto son 70.000, y nos ahorramos 40.000, yo no subo, ¿eh? Le digo que más o menos estará en 40.000, yo no sé, oiga, y si hace falta hacemos un estudio técnico. Oiga, si usted, es más, fíjese, hasta le cojo su palabra, mire, como si son 20.000, si usted no le da importancia a 20.000 euros públicos, yo se lo doy. Con 20.000 euros públicos se hacen muchas cosas. Ahora, usted parece que no le importa y oiga, pues no sé, y no quieren estudiar las cosas. Pero bien, es más, fíjese que vamos a aprobar una historia donde en el pliego de condiciones del POS pone, entre otras cosas, a lo mejor, oye, yo a lo mejor desconozco y quiero que me informe al respecto, porque precisamente que el ayuntamiento manifiesta que tiene a su disposición el terreno toda esa historia. Supongo que usted habrá firmado un convenio con la comunidad de vecinos de edificios donde le ceden el terreno. No sé dónde está, porque entiendo que si hay un documento de una comunidad de vecinos de un edificio que ceden al ayuntamiento un terreno público para construir algo, tendría que venir al pleno y tendríamos que aprobarlo. Existe. Porque ustedes afirman en el mismo documento del POS que, oiga, dentro de sus condicionantes, no sé si es el punto 2, establecen que, oiga, el ayuntamiento manifiesta que tiene disposición de los terrenos y bienes para hacer esto. Con lo que al final, si existe, me gustaría que me lo aclarara, que me aclarara por qué ese convenio que usted ha firmado con la comunidad de vecinos del edificio Escurís no somos conscientes ni hemos aprobado. Y si no existe, estaremos votando a lo mejor una privatización. Ahora, claro, como nosotros somos exigentes, o incluso muy atrevidos, pues oye, claro, nosotros no consensuamos, ni tenemos que tener ni información, ni tienen ustedes que consensuar, porque no sé si tienen la obligación de ello, por la responsabilidad es nuestra. No se equivoque, la responsabilidad es suya. Espero que me aclare esos conceptos, ¿no? Unha pregunta. É que recordo que o tema parte do convenio nos dixéramos que tiña que figurar... Ah, perdón. No tema do convenio cos veciños, nós outra vez que dixemos que tiña que figurar en acta porque era vinculante e aparte tiña que vir ao pleno. É unha das eivas das subsanacións que pide a Diputación? Pois eu recordo que para facer ese proxecto era vinculante, eh? Porque aparte, nunha das bases, nas bases da Diputación, di que o Concello ten que ter a disposición, digamos que os terreos, e cando os terreos non son propiedade do Concello, que ten que haber un convenio. E recordo que cando veo o POS, aparte os repasando as actas, me fixei nese punto en concreto, que tiña que vir ao pleno, que tiña que darse a conocer o convenio, legalmente, o convenio que había cos veciños. Entón non é unha das subsanacións esas. Creo que son las técnicas. Vamos a ver. Pues en el punto número 2, vamos. Declarar que el Concello tiene disponibilidad de los terrenos, aguas que se utiliza para la ejecución dos investimentos e que non resulta todo relacionado coas concesións ou financiacións administrativas que realmente sexan necesarias. Ben, a día de hoxe hai un convenio aprobado en pleno que non ten validez legal, sabemos que temos que modificar, pero que di que esos terrenos están cedidos ao uso público. Nos temos que modificarlo porque xa saben cal é o motivo, que non se pode ceder e tal, e hai que facer un convenio. De todas maneiras, mire, eu vou dicir unha cousa. Nos podemos ter defectos á hora de presentar as cousas e ser a veces inxenuos pensando, confiando na súa boa vontade cando non é así, pero de tontos non nos voy a tratar nin de estúpidos. Na reunión que tivemos, eu lle dixen, hai un informe de AMBA que nos fai decatarnos pola... Vostedes preguntaron, quero ver o informe, tal... Non dixeron absolutamente nada. Non dixeron absolutamente nada, señor Durán. Si, pudo decir nese momento, bueno, pero a ver, pero ese informe, porque a miña proposta creo que é mellor. Non, porque o que prefiere vir aquí e montar un espectáculo, que prefieren, e chamarlo e decirnos que somos pouco democráticos, que non consensuamos, que tal. Nos, o que nos comprometimos, repito, foi revisar o proxecto da accesibilidade, pedir informe a AMPA, comparar o custe. O custe a vostedes esquece que hai dúas actuacións a maiores dos da plaza que teñen o seu custe e non son 1.000 euros, eh? Non os sei agora de memoria, pero non son 1.000 euros, son máis de 1.000 euros. Por lo tanto, esa diferencia volve a baixar. E eu lle aseguro que ese proxecto que ten vostede, porque me pasa a mí con todos os proxectos, empezan sendo 17, pasan a 30 e acaban sendo 45. Eso sei perfectamente, porque van sumando, e que non lle puxemos o beneficio industrial, que non lle puxemos aquí, que non lle puxemos alá, e que falta isto. Falta toda a obra, por suposto, toda a obra que non é pouco, que é unha partida considerable dentro do proxecto, a obra de demolición de onde se vai a instalar a rampla e onde se instalaría a plataforma ou ascensor, si ascensor xa quedou máis sorprendido, pero bueno, todos pensamos nunha plataforma. En todo caso, si queren, lle pasarei o informe de AMPA, onde verán a postura totalmente contraria das persoas que máis precisan utilizar este tipo de infraestructuras que melloran a accesibilidade e que nós creo que debemos de ser a que máis atendamos, máis que a nós mesmos, a noso criterio, que o seu e que o de calqueira. E creo que a súa responsabilidade creo que debería ser a mesma. E o compromiso que adquirín aquí foi volver a traer o proxecto. Se vostedes queren votar en contra, voten en contra, por favor, e voten en contra e asuman a súa responsabilidade. Pero o noso compromiso que adquirimos foi de volver a traelo, realizando todo ese proceso que acabo de describir nun deles e no camiño ancho de reducir sustancialmente a cuantía. E creo que xa lo dixen antes, casi 80.000 euros, pois é unha reducción significativa. Por lo tanto, se queremos sempre buscar o conflito, deixarnos quedar de pouco democráticos e que non consensuamos, eso non lle cree ninguén, e xa pasou nas eleccións pasadas, que non cola, non crea xente, porque a xente sabe que nós estamos intentando sempre consensuar e que donde atopamos o frontón, a parede, que nos frena nos nosos intentos de consensuar é na oposición e non nas nosas decisións. Que a veces podemos facelo con máis tempo e todo eso, bueno, o Concello funciona como funciona, os prazos son como son, e cando sales dunha solución xa chega outra e tal, e non somos tan rápidos. Por eso sempre lle pedimos clareza e que digan claramente que o que queren que fagamos para que nos podamos traballar con tempo, porque claro, se non nos dan titulada na primeira, na segunda, na terceira reunión, cando chegamos á cuarta xa non queda tempo para facer absolutamente nada. Por lo tanto, o compromiso está aquí cumprido, os proxectos están presentados e ahora toca votar. No. Rematou o turno de intervencións. Rematou o turno... Rematou... Sí. A ver. Bueno, a ver, pues lea. El señor alcalde presidente manifiesta que la obra de mejora de accesibilidad de la Fernández Varela en la Plaza Morales Curís, así como la reforma de ampliación do Centro Sociocultural de Camiño Ancho, comprométese públicamente que os modificados documentos se sexan logo aprobados no pleno en canto a obras referidas aos vestuarios dos mariscadores, comprometéndose coa oposición que contará con toda a información de todo o trámite de xestión que se fagan dende a alcaldía. Eso se refiere ao tema do aparcamento dos... No, eso foi algo que solicitou... Pero que non entendes, comprensión lectora, perdón, teño que palabra ahora mismo. Eso solicitou, me quedo así as palabras, e apague o micro. Eso solicitou a portavoz do BNG que quería seguir toda a tramitación que fixéramos e as reunións que houbera con respecto ao aparcamento. Non se refería en absoluto a ningún dos outros dos puntos, entendido? E non... Como que non tiña que ver? Amparo, eso de que queréis estar... Sí, claro, é que o que está mesturando é... O que está mesturando é... Nos comprometimos a volver a traer os proxectos a pleno e o que estamos facendo, e non vamos a perder máis tempo en esto. Bueno, sí, pero o que non se pode decir é que non quer O que non se pode decir é soltar así alegremente, é que a oposición non quer consensuar, é que nos encontramos con un muro. Cando mira, aquí cada un somos, o que decía rens das nosas palabras, eu recordo, porque aparte non miramos os proxectos ese día. Ese día non miramos os proxectos, porque eu non sei se non vos acordades que acabamos o pleno casi ás 3 da tarde. Ese día, o único a que se comprometeu no despacho foi, porque aparte foi ao PP, o que decía que non estaba de acordo concretamente con esos dos proxectos, que no momento en que se iban a revisar, se iba a parar coa oposición. Eso non se falou, ou eu polo menos non me lembro que se falara dos proxectos concretos. E a maiores o BNG foi cando exixeu para aprobar o POS que hubiera partida orzamentaria e o que estás dicindo ahora. Polo tanto, tampouco se pode decir tan alegremente que todos mentimos. Ao mellor temos comprensión lectora todos, ou incomprensión lectora. Porque, a ver, aí parece que mentimos todos. De todas maneiras, señora concelleira, eu falo de un período de 5 anos no cal non estaba vostede presente, pero se expliquei algunha vez en privado de cal foi a actitud do portavoz do BNG nos últimos 4 anos, que chegaba a reunións e nin abría a boca. Non decía nada absolutamente. Non a vou incluir a vostede eso. E tampouco incluía ao portavoz anterior do BNG. De acordo? Porque penso que neste momento non está e non se debe incluir porque vostede ten esa apreciación e eu podo ter outra apreciación. E non vamos a entrar no xogo de meternos en cuestións persoais. Estamos falando dun feito puntual. E a mí o que me parece moi importante, aparte de que se comprometeu ou non, eu fixo unha pregunta concreta. Aquí no tema dos proxectos tiña que haber un convenio. Está? Non está? Bueno, pois a ver que non pasa. Está listo ainda, estará, antes de facer obra, estará listo. Pois nas bases o existe a Sí, xa sei, licitación, eh? xa sei. E tamén hai moitos proxectos aprobados onde ainda non temos hasta que consigamos a cesión e a firma dos veciños. Pois, por exemplo, o da Estrada Silva. Temos pendientes, temos a documentación toda preparada, todo ten que vir aquí a firmar, pero xa está o proxecto aprobado na Diputación. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Dúas abstencións. 5 en contra e 6 contra. Pasamos á primeira moción dos grupos de oposición, que é a moción do Grupo Municipal do BNG sobre a lingua galega. Ten a palabra. No, primeiro, antes había que retirar. Ah, bueno, perdón, sí, que xa, como xa está retirado aquí. Ben, entonces, que facemos? Propón sobre a retirada? Ben. Propón a ponente. A palabra, por favor. Bueno, xa, perdón. Boas noites. Ben, a moción que retiramos no seu momento pois é a moción sobre a derogación da Lei Montoro. E aquí incluímos no seu lugar. Non, eso deixamos despois, no momento de moción de urxencia presentadas. Ah, bueno. Perdón. Simplemente esquecer a proposta de retirada. Vale. Perdón. Retiramos de la Ley Montoro. Y la nueva propuesta de la Ley Montoro. Yo, mi orden del día, Claro, lo que porque pone, no, es que mi orden del día lo que Sí, pone, pero no. Y esto es lo que hablamos el otro día, yo, oiga, lo que tengo en el orden del día es la moción sobre la Ley Montoro. Claro, e ese Pero hay que retira, retirarlo, e por urxencia, claro, as mocións de urxencia normalmente non se incluye na documentación do orden do día. Yo la desconozco. A comisión se dixo de introducir, non estaba. Sí, no estaba, pero desconozco la moción. Oiga. Sí, no, sé que hablaba de lo que hablaba. Lo desconozco. Sé lo que comentó, pero desconozco la moción. Perdón un momento. Na comisión informativa retirouse esta e de feito introduciuse na propia comisión con carácter de urxencia a moción de, non recordo mal, que era para Yo lo que entendí Era unha serie de asociacións de 5 meses. Yo sé lo que entendí es que se retiraba la otra y se metía este por eso. Sí, pero non no mesmo punto. Non tes o texto, non? No, nada. Bueno, No. Ah, pasamos entonces a A moción do BNG sobre a reactivación económica. Para o sector económica, para o sector comarcal, para o sector doméstico. Toma, podes facer. Esta. No, pero vale. Ah, porque tampouco a tedes. Pero No, sí. O resto do. Pero que vamos todo. Sí. No, pero a ver, vamos a. Entonces, por proposta sobre retirada por parte do ponente, votamos a súa retirada, votos a favor. Retira esa moción do orden do día. E pasamos ao punto 7, que é a moción do Grupo Municipal do BNG sobre a lingua galega. Ten a palabra o señor Santos. Bueno, boas noites de novo. Bueno, dende o BNG traemos pois tres mocións ao pleno e desgraciadamente pois relacionadas dun xeito ou do outro coa COVID-19. E, bueno, que va a ser a primeira delas, pois agora vai ser a segunda, non? Que é relacionada pois coa lingua galega. O que é o proceso de normalización da lingua galega realizado até o día de hoxe por parte das administracións públicas non foi o suficiente para garantir o dereito a vivir libremente na lingua propia de Galiza. A día de hoxe constántanse importantes vulneracións á legalidade vixente como o Estatuto de Autonomía, a Lei de Normalización Lingüística ou a Carta Europea das Linguas Rexionais ou Minoritarias. Mais tamén existe un importante desleixo por parte da Xunta de Galiza á implementación das políticas que favorezan o uso do galego e contribúan a aumentar o número de galegofalantes. A política lingüística emprendida polo actual goberno galego non vai na dirección correcta, e así o demostran os diferentes estudos realizados tanto polo Consello da Cultura Galega como pola Real Academia Galega da Lingua. Asistimos a un panorama onde as persoas galegofalantes non gozamos de dereitos que nos amparen o uso do idioma a día a día. Resulta evidente que a pouca legislación que pode protexernos non se aplica, mentras que as máis de 500 disposicións legais que obrigan e protexen o castelán fanse cumprir rigurosamente. Resulta rechamante que sexa a propia Xunta de Galicia e outras administracións públicas as que incumpran os mandatos legais. As políticas promovidas polo Partido Popular están lonxe de contribuir ao uso da lingua galega, máis ben están provocando todo o contrario, cuxo máximo emblema é o decreto do plurilingüismo. Este decreto proíbe dar certas materias no idioma propio do país, furtándolle á mocidade a posibilidade de adquirir coñecementos en galego e, polo tanto, incumprindo co mandato de garantir que o alumnado, teña o mesmo nivel de competencias nas dúas linguas oficiais. Alén do decretazo, o Partido Popular segue traballando arreo na minorización do galego, pois non hai máis que ver como o señor Núñez Feijóo xa se dirixe ao pobo galego en castelán nas súas comparecencias durante a pandemia provocada pola COVID-19. O presidente da Xunta, con esa actitude, só incide nos prexuizos cara á lingua galega. Por outra banda, vemos como as súas políticas van orientadas ao monocultivo do xacobeo, mentres partidas orzamentarias para o fomento da lingua das culturas galegas se viron drásticamente reducidas. Concretamente, as políticas de fomento da lingua galega apenas superan os 8,5 millóns de euros, cando en 2008 se destinaban 23 millóns. Froito da importancia da nosa lingua no eido internacional e os seus vínculos coa lusofonía e a lingua portuguesa, o Parlamento galego aprobou hai 6 anos a Lei 1/2014, chamada Lei Paz Andrade, que a día de hoxe sigue sen desenvolverse malia ao sentir favorable da poboación galega. Por todas estas razóns, o BNG demanda do Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos: instar a Xunta de Galiza e a Real Academia Galega a ampliar ao ano 2021 a dedicación do Día das Letras Galegas a Carballo Calero. 2. Dirixirnos á Xunta de Galiza para que todos os membros do Goberno galego respeten a legislación vixente e empreguen a lingua galega en todas as súas manifestacións públicas, nomeadamente o seu presidente. 3. Instar á Xunta de Galiza a que adopte medidas económicas extraordinarias para apoiar o sector da cultura e do libro en galego. 4. Instar á Xunta de Galiza a derrogar o decreto 79/2010 do 20 de maio para o plurilingüismo no ensino non universitario en Galiza e elaborar un novo marco legislativo que conte co consenso das forzas políticas do Parlamento galego. 5. Instar á Xunta de Galiza a restituir o orzamento recortado durante os últimos anos, incrementando as partidas dirixidas á defensa e promoción da lingua galega e tamén as necesarias para implementar a Lei Paz Andrade. E 6. O Concello da Pobra do Caramiñal promoverá a realización de campañas de dinamización lingüística e promoción do uso da lingua galega en diferentes sectores, dando especial importancia á infancia e mocidade. A palabra o Partido Popular. Bueno, yo, permítame que entendo que discrepamos moito neste tema respecto ás súas posturas, pero creo que non son a realidade. Sempre falan dos dereitos dos galegofalantes, pero eu non sei nunca onde, non escuitei a ninguén que me diga onde lle prohíben falar en galego, en que sitio, en que circunstancias. Pode que haya algún caso singular, eu descoñezo, pero creo que a norma xeral é que todo mundo se pode expresar libremente nas linguas oficiais da nosa comunidade. Sempre fan afirmacións que son xenéricas e que realmente son, pois, incluso, creo que indemostrables. Pero bueno, sí, creo que sempre teñen a lingua como unha bandeira, supoñendo que os demais non defenden a lingua. temos, nin que queremos, nin que queremos. Pero, bueno, a realidade é que todo as decisións se han tomado con gobernos do Partido Popular, da normalización lingüística, que creo que como todo se podrá mellorar, como todo podrá hacerse para mellor. Pero nos anos que ustedes estuveron na Xunta non aprobaron ninguna sola norma sobre normalización lingüística. É curioso. É curioso que nos digan que el decreto de plurilingüismo prohíbe dar certas materias, o que establece que o 50% das materias teñen que ser en castelán ou 50% en galego. E cando falamos de centros trilingües, o 33% en cada lingua. Creo que a riqueza dos rapaces e sobre todo da sociedade é poder expresarse e entender todas as linguas oficiais do noso concello, da nosa autonomía e sobre todo as linguas estranxeiras máis comuns. Porque iso é a riqueza. Quizás vostedes os que les gusta máis impoñer en vez de que a xente teña libertad de expresarse como queira. Importante a administración que ten que garantir que todo o mundo o coñece, porque certas materias teñen que darse unha lingua en outra, é a forma de garantir que realmente as dúas linguas teñen vigencia, respetando o que establece o Estatuto de Autonomía e a legalidade vixente. Falan de, bueno, moitas cousas, pero, bueno, é certo que, mire, hablan de políticas orientadas ao desenvolvemento. Pero é certo que, mira, o 30 de abril deste ano se aprobaron un plan de reactivación do sector cultural por 27 millóns de euros. Falan da lei de Paz Andrade. Unha lei que se aprobou por unanimidade contando cos votos do Partido Popular, que ha conseguido que realmente haxe 3.000 alumnos en Galicia que estén falando portugués como segunda lingua. Ha conseguido que TVG teña as primeiras coproducciones ca televisión portuguesa, que o Instituto Camões se encarga de formar o profesorado en portugués. É dicir, creo que falan de cousas que non son realidades en que podan mellorar, sin dúbida. Nos propoñen nos acordos que en algún podíamos estar de acordo. Instar a Xunta de Galicia e a Real Academia Galega ampliar ao ano 21 a dedicación do Día das Letras Galegas a Carballo Calero. Non sei se descoñecen ou non saben que o otorgamento do Día das Letras Galegas non corresponde á Xunta de Galicia. Corresponde exclusivamente á Academia da Lingua. Por iso, é un acordo que non ten moito senso cando realmente é quen se dirixe, non é que tenha a potestade de adoptalo. Falan de que a veces o presidente da Xunta se expresa en castelán, é certo. Pero primeiro é unha lengua oficial desta comunidade. E segundo, a veces, por decoro, por educación, cando expresas e falas con unha xente que non entende na túa lengua, creo que tamén hai que ter a sensibilidade de falar en idioma que se entende. Pero a realidade é que o 90% das intervencións son sempre en galego. Si podemos hacer incidencia en tres, se iso é importante, pois bueno. Instar a Xunta de Galicia que adopte medidas económicas extraordinarias para apoiar o sector da cultura do libro en galego. Bien, o plan que falábamos antes de 27 millóns, a primeira medida que ten é apoio do sector do libro. Pero, bueno, ustedes non sei se a mellor non se enteran das cousas que se aproban no Parlamento. Instar a Xunta de Galicia a derogar o decreto do 20 de maio polo plurilingüismo seno universitario e elaborar un novo marco legislativo. Bien. Os índices de competencia da xente educativos e coñecemento da lingua galega do galego é 2,77% e o castelán é o 3,04% sobre 5. Realmente creo que están bastante equiparados. Pode haber unha diferencia, entendo que todos queremos que sexa máis, pero esa é a realidade. E non é unha realidade como ustedes plantean. Instar a Xunta de Galicia a reestructurar o orzamento recortado durante os últimos anos. Miren, é certo que se reduxo o investimento, pero tamén é certo que do goberno da Xunta do Bipartito, o goberno do Partido Popular, hubo unha reducción do presuposto de 2.000 millóns de euros. 2.000 millóns. En algún sitio hai que recortar. E que se recortarían en moitas áreas que precisamente son todas importantes. Pero a mellor había unhas máis urxentes que outras. Se queremos gastar o mismo con menos cartos, sí. E aínda así, creo que se han incrementado as partidas. Este ano estamos en perdón, teño por aquí o dato, pero bueno, despois non se preocupe. Pois, bueno, creo que o Partido Popular sempre defendeu o galego. Vostedes quizás o que queren é impoñer o galego, que é unha práctica totalmente distinta. Pero, bueno, nós somos dos que creemos que a xente ten que ter libertad de expresión na lengua que quiera. Ten que coñecela. Eu son moi descoñecedor de moitas expresións, por iso non me gusta moitas veces falar en galego, porque me equivoco moitas veces. Eu non quero faltar o respeto a miña lingua, pero sí que realmente creo que non os parámetros e a realidade non é que vostedes contan continuamente. Según as últimas encuestas que se elaboran cada 5 anos, Máis do 75% das persoas da nosa comunidade falan en galego diariamente. Sei que o objetivo pode ser o 100%, pero a realidade é que en a última década acordouse o mellor índice de coñecemento do galego de historia, cunha comprensión de casi o 100% falado e de escrito do 83%. Creo que somos un exemplo de como comunidade de convivencia lingüística. Convivir. Creo que é o objetivo máis importante de todo este tema. O que non lle interesa é que as outras linguas pervivan, pois, hombre, entendo que busquen outras alternativas. Pero certo, e sobre todo é curioso que cando gobernan non fan nada por cambiar estas cousas, pero los dicen que bueno, e por certo, un matiz únicamente, é solo a mera tema de curiosidade. A primeira frase, eu entendo que a lingua galega é importante, é prioritaria e hai que defendela sempre, pero non sei que relación ten co COVID-19. Me gustaría que me aclarara. Que palabra por parte do Goberno do Concello de Cultura. Bueno, pois nos aceptamos esta moción que presenta o BNG, xa que si temos en conta que dende a Xunta o órgano máis grande en Galicia é o que nos representa a todas as galegas e galegos non respeta a nosa lingua, os concellos teremos que traballar moito máis por coidala. O goberno de Feijóo, cando entrou na Xunta, prohibiu dar as matemáticas en galego, dar a física en galego, etcétera, etcétera. Que mensaxe se mandaba aí á sociedade prohibindo? Que o galego queda, bueno, pois un pouco solamente para as cousas da cultura. Pois non, non ten que quedar o galego solamente para as cousas da cultura, nin ten que ir ligado ás cousas da cultura. O galego ten que quedar para todo, ten que quedar para a técnica, para as ciencias, para todo en xeral. Viñeron con ese decreto que nos chamamos máis ben con decreto contra o galego, que ten como nome oficial, que nomeou antes Xavier, o prolingüismo. Decreto que lle fai moito dano á nosa lingua na mocidade galega. Nese decreto hai unha parte específica onde se proíbe usar a normalización para se referir á normalización do galego. Cambiaron de denominación os equipos de normalización e dinamización lingüística dos centros educativos e pasan a denominarse equipos de dinamización da lingua galega. É unha censura encuberta, porque o nome segue sendo o mesmo, pero eliminando normalización, sen mudar nada máis, nin un punto, nin unha coma. Así como a Diputación si usa a palabra normalización e polo tanto fala dos servicios de normalización lingüística, na Xunta, vese claramente como se dirixe ao servizo de normalización lingüística, pois cando temos que pedir axudas, nunca as axudas que eles convocan exactamente solamente poñen mantenimento dun servizo lingüístico, censurando a palabra normalización. Como se o galego xa estivese normalizado, nada máis lonxe da realidade. As palabras eu creo que son moi importantes, porque o que non se nomea non existe, como os femininos na linguaxe inclusiva, etc. etc. Todo isto naceu cando aquelas campañas de Galicia bilingüe, gobernada polo bipartito, comenzaron a dicir que había que eliminar ese concepto de normalización lingüística porque xa somos normais. Vos mirade que razoamento utilizabades. Creemos certamente que é importantísimo traballar o galego nas escolas e que non acaben censurando a nosa lingua. O presidente da Xunta de Galicia non pode dirixirse á cidadanía galega en castelán. É unha vergoña. Vendo todo o que está pasando, vamos a traballar na Pobra, vamos a seguir traballando co servicio de normalización lingüística. Nós tamén nos sumamos a que Carballo Calero se amplíe o ano o 2021, o ano das letras galegas. É unha demanda que está pedindo toda a parte cultural e penso que tamén é importante que o nomemos. No Concello da Pobra, temos que decir que foi o goberno de Nos Pobra quen puxo en marcha este servicio de normalización lingüística e así o seguiremos facendo. este novo goberno. E dende el traballanse en diferentes programacións que ao mellor non son tan visibles e vos vou a nomear, porque hai moito traballo por atrás. Trabállase no seo do programa Nós contra a Violencia, con obras de teatro, contacontos teatralizados, no seo da campaña do Nadal, en rede, período vacacional para os máis pequenos, na organización e desenvolvemento en coordinación coa Diputación da Coruña, dun ciclo de cinema etnográfico en galego, divulgación do programa anual de dinamización lingüística intermunicipal, club de debate entre alumnado e profesorado do IES da Pobra, colaboración no asesoramento lingüístico cos equipos de dinamización da lingua galega do IES da Pobra e dos centros escolares, colaboración continua no asesoramento e formación lingüística coas asociacións culturais, sociais, políticas e sindicais do municipio, nos materiais que editan ou nos actos culturais e sociais que organizan. Asesoramento e formación lingüística con entidades comarcais e supramunicipais en que o noso concello participa, traducións e correccións á mancomunidade de municipios Arousa Norte e Afegán, mudanza, por corrección lingüística, de sinais exteriores e placas ou rótulos de edificios públicos municipais. Difusión entre a poboación local dos cursos formativos celga da Xunta e axudas personalizadas nas preparacións das matrículas. Corrección lingüística en cartéis e sinalizacións internas do Concello, nas redaccións das comunicacións públicas da entidade municipal. Colaboración coa área de igualdade do Concello na formación do persoal empregado municipal e poboación xeral no uso non sexista da lingua. Colaboración coa área de cultura nos ciclos de teatro en galego, atención ás queixas formuladas pola cidadanía e á mesa pola normalización lingüística para aumentar a mellorar a presenza da lingua galega na Pobra do Caramiñal. Isto todo o citei porque citades que o Concello da Pobra promoverá a realización de campañas de dinamización lingüística e todo isto. E creo que neste estamos traballando. Esta é moita actividade que quizáis sea menos visible, pero que así se fai e se traballa día a día no Concello da Pobra. Rematando xa, seguiremos promovendo máis campañas de dinamización lingüística, promovendo a lingua galega en diferentes sectores, dándolle especial importancia á infancia e mocidade, como ben di o BNG, posto que nós somos os primeiros en que creemos que o servicio de normalización lingüística ten que estar presente en todas as áreas do Concello. Sempre se pode facer máis, tamén o sabemos, pero tendo en conta que viñamos da nada con este servicio de normalización lingüística, cada vez iremos avanzando para salvaguardar a nosa lingua. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. O ponente, por favor. Bueno, vamos a ver. Empezando a agradecer á Conselleira de Cultura a colaboración con o Consello neste respecto, ¿no? Con lingua e a cultura galega. Respecto de outros aspectos mencionados aquí, pois vamos a ver. O decreto do plurilingüismo, eu falo como mestre, e como mestre de inglés, agora mesmo, non como concelleiro. E eu son dos que din que as linguas non se pelexan, que se pelexan a xente. E eu son o primeiro en defender todas as linguas que se falen. O que non se pode é maltratar a algunha delas en favor de outras. Eso máis que nada. E o presidente Núñez Feijóo, que se dirixe cada dous por tres á cidadanía galega en español ou en castelán, é certo. Hoxe pola mañá, nada máis levantarme, ir á cociña, encender a televisor, mentre estaba a almorzar, o que me sale xa o señor presidente falando do sector do coche en español. Porque se dirixe, non sei, claro, debe estar falando cos franceses, cos propietarios del Peugeot ou da Citroën, non? Non se dirixe aos traballadores galegos que traballan en Vigo. Despois, decir máis cousas. Por exemplo, non me vou a referir a todo, porque non poderíamos estar aquí hasta as 4 da mañá. Pero dende a Consellería de Educación deixan bastante que desexar. Sobre todo a hora de invertir económicamente. E unha sorpresa que me levei foi onte. Andaba mirando aí na propia páxina da Consellería e entón andaba buscando pois por determinados centros galegos que teñen unha serie de proxectos innovadores e un deles é un centro que chaman Benxosei. Non sei se sabrán onde está. Non, vale. En Ourense. Asturias, eso mesmo. En concreto, en Pereiro de Aguiar. E ese nome aparecía na páxina da Consellería como Viente Rosei. Sí, así de claro. Está a súa disposición, poden entrar. Entren na páxina da Consellería de Educación, na opción en castelán, xa verán como aparece. Claro, hai que dicirle á xente que Ben Chosei era un alcume dun señor que se chamaba Xosé Ramón Fernández Toxea, ou tamén coñecido como Ben Chosei ou Xan Pouciño, que foi un señor, pois, que foi mestre, inspector de educación, escritor, entre outros, e que formou parte das Irmandades da Fala. É dicir, así é como trata a Consellería de Educación os proxectos de innovación lingüística. Pero claro, referido a eso, claro, é que os traductores son malas pasadas. E se non que llo digan a aquel ex conselleiro de Cultura que tiña no seu momento, que se chamaba Roberto Varela, se mal non lembro, cando falaba del desván de los monjes y de Toro, que debía de pensar que era consejero de Cultura de Castilla y León, que eran lugares por donde pasaba el Camino de Santiago, ¿no? Camino Jacobeo. Entón, pouco máis me quero xa referir a isto. Simplemente, pois, que a Xunta de Galicia, claro que non é quen di si se estende o ano 2021 a Carballo Calero, pero sí pode opinar ao respecto a través da Consellería de Cultura e a Consellería de Educación. Bueno, porque así xa o fixeron tanto a Real Academia Galega da Lingua como a Asociación de Escritores en Lingua Galega, pasando o día, ou adiando o día da celebración das letras para o día 31 de outubro, e a ver, o que se agarda é que se estenda ao ano 2021. Vale. E agora o portavoz do Partido Popular. Mire, yo creo que todos coincidimos en defender a lingua galega. Si queremos ir ao detalliño, pois claro que habrá alguén que se equivoca nunha traducción, alguén que non pon a normalización, cousas deste tipo. Que para non só nos supoño esos dous casos que cita, sino que habrá moitos máis. O raro sería que só houbera dous, sinceramente. Creo que esa é a realidade. Porque a mí, a xente tamén pode equivocarse, pero bueno. Para se non prolongar un pouco máis este tema onde realmente non nos vamos a poner de acordo, eu só digo a mesma historia. Ustedes falan do maltrato do galego, os dereitos dos galegofalantes. Eu sigo dicindo que non coñezo ningún caso donde se maltraten os dereitos de ninguén por falar en galego. É certo que se dá a docencia de unha determinada asignatura en galego non en castelán, ou en castelán e non en galego, pero que non establece que o 50% ten que ser en unha lingua e outra en outra. Si poñemos o castelán física, pois o que teña que ser química. Si ten que haber un 50%, algunha que ten que ser en castelán e algunha en galego. Podemos non estar de acordo no reparto do 50%, sin dúbida. Pero a norma pon o que pon. A única realidade é que, miren, as enquistas din que o 75% usan lingua galega diario. Que queremos que o dicen o 100%, sin dúbida. Pero iso é o que non é o trasfondo da moción que presentan dicindo que é o maltrato, que a xente que carece todo máis difícil, carece todo máis fácil. A administración se pone todos os medios para que o porcentaxe sea o porcentaxe. Que a mellor tiña que ser o objetivo alcanzar, pois posiblemente. Pero realmente o 100% das persoas galegas coñecen o galego de forma falada e escrita, pois o 85% mellor, ou non normativizado, eu son o primeiro deles. Creo que realmente seguimos sendo, como decía antes, un exemplo de convivencia, e que as cousas hai que mellorar, sin dúbida, pero creo que non podemos é dicir que as cousas, por algo máis que se está perseguindo a xente por falar galego, que, oye, que a normativa está totalmente en contra do galego. Creo que esa é unha maneira sentar a decir as cousas, cando que se quere impoñer unha lingua por encima de outra. Na nosa nacionalidade realmente temos un estatuto que establece que somos con dúas linguas. É certo, é iso. Queremos cumplir a norma ou non queremos cumplir. E agora o Concello de Cultura. Non, nada máis. Sair. Para rematar. Vamos a ver, o gallá que o 75% da mocidade galega fala en galego. Non sei quen o di. A Real Academia da Lingua en galego non o di. A enquista é realizada por IGE. O Instituto da Lingua Galega. No, IGE non. Ah, vale, IGE. Non sei que organismo se refiere. No, tampouco. Bueno, máis nada, para rematar. Longa vida ao galego. Vale, moitas gracias. Pasamos a votar a moción. Votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra e 8 a favor. E facemos un receso, sí, porque debería ser antes, non me dei conta agora. Yo estaba mirando a tener. ¿Qué? Estaba mirando a tener, porque si no va. Lo que pasa es que para ver un poco tengo que estar quitando el. A ver, Javi, mira o que me acabas de decir. Yo, Javi, yo, Javi. Javi, tirando que aí, pero se tira. Que tú... Sí. Pero sabes? Sí. Que por ahora. No. Sí. Foi allá. De feito, foi a traballar. Como? Foi a traballar. Ah, non sei. Bueno, el que me daba vuelta a las 6 de la mañana. No. No, hombre, non se digo con animal, pero iba mi hermano. Iba con, el creo que iba con un coche y otro compañero con otro coche. Y salían de trabajar y no se puede hacer. Pero más que más. O sea, a mí me dieron el cambio y que eran dos marroquíes con una negrita que pensaban que era prostituta y iban dos mamados. Bueno, mira el cambio que me dieron. Mi compañero me los atendió de noche. Esto es de coña de tu hermano, tío. Sí. Pero es verdad. ¡Ah! Eso está grabando. Pero no puede ser. ¿Por qué? Porque el hombre le tenía, no lo tenía en un hospital. En un hospital. Nacho, nos prepararon una cama aquí en el salón de pleno. Esta cámara es de mí. Estamos acabados de ver de mi mano. Sí, la tengo. Sí, la tengo. Aparte é máis denso, tes que cortar menos. Non sei que tamén barato. Home, non sei, o sea, non sei, claro, pero bueno, non é barato, non ten relación con outros. Pero bueno. Bueno. Eh? Un diálogo interesante, tal. Aparte, supostamente, xa se ve, non se sabe máis. Non, é unha realidade que neste momento para o noso concello é un sector que está sufrindo bastantes consecuencias, moito máis que outros. Canto dan estas noves? O día 9, a 9. Outra semana? Despois aí xa non sabes se con adquirido ou desadquirido. Se debateu o tema do estado de alarma, non? Hace anos tanto, estado de alarma. El 22, Creo que sí. E, por exemplo, todos os temas burocráticos e tal, que pasa? Van adiante ou... Se levantaron os plazos administrativos o 1 de junio. Pasa que unos plazos se reanudaron e outros se reiniciaron. Eso acaba de que... Sí, a verdade que sí. No, digo ahora só para evitar os plazos, porque van de impugnaciones, recursos, todo. O sea, esto extraño por rato. E ahora tamén está. Non me dice la concejala, pois... Non me dice la que salió en el pleno telemático en la data. No. Concejala. Está trabajando. ¿Cómo? Está trabajando. No, no. Le digo por un tema de la computadora. Sí. Mira todo el tema. No, puede tener sentido. Porque no Yo eso te lo compro, pero incorpórame. Despois, claro, a ver, As normas de calidad. unas mínimas, claro. No es el hecho de estar antes, pero es conciliar, pero incorpórate, dice, claro, Aquí seguro que trae. claro, no, no, no. Pero Entonces, ten a palabra o señor Durán para a moción punto número 8. Sí, 8. Bueno, bien, realmente nosotros traemos una moción en relación con la crisis sanitaria más grave que estamos teniendo en nuestra historia reciente y creo que va a cambiar muchas dinámicas de nuestra vida diaria en todos los sentidos. Entendemos y somos conscientes que los autónomos y las pequeñas empresas locales constituyen una base económica importante de nuestro municipio y que son incluso las que económicamente lo estarán pasando peor y que deben ser apoyadas por todas las administraciones y por todas las personas en general. En estos momentos muchos establecimientos estarán teniendo problemas de distinta índole, independientemente que ahora con la llegada del verano pues probablemente y la eliminación de todas estas restricciones que hemos tenido que hacer en los últimos meses pues irán viendo un poco la luz. Por eso entendemos desde el Partido Popular que consideramos necesario establecer una primera línea de ayudas complementarias a otras administraciones encaminadas más bien al tejido y a los vecinos de nuestro municipio y aparte de lo que ya se ha establecido por la administración, el aplazamiento y el fraccionamiento del pago de los impuestos sin intereses y todas las ventajas que se puedan establecer, a las cuales estaremos siempre a favor y les respaldaremos. Y por todo eso solicitamos al Pleno la aprobación de los siguientes acuerdos. El primero, instar al equipo de gobierno que busque la fórmula adecuada para poder llevar a cabo, en caso de que se apruebe esta moción, todas las posibles ayudas que se establezcan, porque entendemos que a mayores de la voluntad de establecerlas, después hay que buscar el encaje legal para que puedan ser factibles, y por ello, primero lo que queremos es necesitamos que busque la fórmula adecuada para hacerlo. Y el tipo de ayudas que queremos establecer en esta primera línea de ayudas es una ayuda directa, en primer lugar, de 1.200 euros para las pequeñas empresas, el pequeño comercio local, hostelería, el sector, servicios y todos aquellos empresarios de nuestro municipio para la duración e implementación de las medidas de seguridad sanitaria, así como para hacer frente a las distintas necesidades ocasionadas por esta pandemia. Una ayuda a cada empresa de 200 euros por cada trabajador contratado, siempre y cuando mantenga el mismo número de puestos de trabajo que tenía antes del estado de emergencia durante todo el año 2020. Una bonificación del 20% en el efectivo de la contribución para todos los vecinos y vecinas de nuestro municipio, algo que ya hemos planteado en otras ocasiones en el Pleno, que se ha aprobado y que nunca se ha llevado a cabo. Una bonificación también del 20% del impuesto de vehículos para los particulares y 40% para todos aquellos profesionales cuya actividad fundamental sea el transporte, que se vieron afectados por la crisis, ya que realmente entendemos que tampoco podemos cobrar una tasa por un servicio donde la inmensa mayoría de nuestra población no ha podido disfrutar, no ha podido realizar durante estos meses de confinamiento. Una bonificación del 100% en el importe de las licencias de apertura, obras de remodelación para la apertura o modificación de cualquier negocio que se pretenda instalar en nuestro municipio durante el presente ejercicio, ya que entendemos que ante las dificultades económicas que se están planteando, ayudar a cualquier iniciativa y a cualquier emprendedor que quiera realizar la actividad o modificar su establecimiento debe ser una de las premisas fundamentales de nuestro municipio. Un 100% de la bonificación en el impuesto de ocupación de vía pública para el tema de la hostelería, y así como facilitar el incremento de espacio necesario para la ampliación y colocación de las mesas siempre que no se perjudique otro tipo de actividades, el paseo, el ocio, los accesos, estudiando cada caso de manera individualizada, algo que ya en su parte se aprobó en el tercer punto de orden del día de este pleno. Bonificación durante 3 meses del importe de las tasas por implementación de puestos de venta ambulante, ya que aunque no son vecinos de nuestro municipio, participan y son generadores de riqueza y que además que favorecen el comercio y el resto de actividades anexas que se realizan, y así como todas las concesiones administrativas que tengan con el ayuntamiento y por las cuales reciban algún tipo de canon. Realizar campañas para mejorar la competitividad y innovación de los negocios locales mediante la adecuación física de los inmuebles, implantación de nuevas tecnologías, plataformas o especialidades de tejido comercial e industrial de nuestro municipio, así como campañas de comunicación, fomento del comercio y de los establecimientos de proximidad para contribuir a su reactivación tras la crisis, porque somos conscientes que probablemente muchos de ellos tendrán que reinventarse y empezar a funcionar de otra manera para tratar de sobrevivir y perdurar en el tiempo. Flexibilizar y facilitar el pago de impuestos, tasas municipales y precios públicos mediante el financiamiento y aplazamiento sin intereses de su pago a todas aquellas personas que realmente lo precisen y necesiten. Duplicar la cuantía de las subvenciones que perciben todas las asociaciones y entidades sin ánimo de lucro de nuestro municipio, porque entendemos que realmente son una parte importante de nuestro municipio, son un eje vertebrador de las actividades y muchos de ellos Incluso pues habrían tenido ya compromisos de gastos que realmente por no poder realizar las actividades que hoy hacen a los que no podrán hacer frente. Incrementar la cuantía presupuestada para servicios sociales en relación a las ayudas de emergencia social para todas aquellas necesidades básicas de subsistencia y para aquellas personas que se encuentren en una situación de vulnerabilidad, debido sobre todo al incremento del número de parados, la situación de regulación de empleo y las reducciones de la jornada laboral que existen y existirán en el tiempo. Establecer un plan de ayudas bien económicas u otra forma de prestación de servicios para aquellos casos en donde los progenitores tengan que volver a su puesto de trabajo y donde ante la existencia de cualquier tipo de instalación en guarderías o donde llevar a los niños tengan que hacer uso de algún medio para poder cuidarlos y que estén, mientras ellos están trabajando, pueden tener algún tipo de actividad, siempre cumpliendo todas las medidas de protección higiénico-sanitaria establecidas por el Gobierno de España. Establecer un fondo de material de prevención preciso, mascarillas, pantallas, luvas, gel hidroalcohólico para todas aquellas unidades familiares cuyos ingresos no superen 2,5 veces la cuantía del IFRI durante el caso pasado, una vez sobre todo que se ha obligado a toda la población a la adquisición de mascarillas, lo que sabemos que al final de mes, por mucha rotación que tenga, realmente es un desembolso considerable cuando incluso la vida familiar será. Un fondo que debería ser gestionado y repartido por el propio Concello para que hacer un control de. Y, por último, el punto número 2, que se establezca una forma administrativa de resolver todos estos expedientes de la manera más fácil y rápida posible para que los recursos lleguen a la mayor prontitud a todos los vecinos y vecinas y negocios que lo precisen en nuestro municipio, porque realmente creo que las necesidades van a ser, son urgentes y muchos, pues por desgracia, la dilación del tiempo puede costar situaciones dramáticas. Bueno, imos a ver. Eu creo que estamos aquí todos de acordo con que estamos vivindo unha situación delicada, unha situación onde parece ser que xa saímos, entre aspas, do que é a emerxencia sanitaria, pero que non saímos da pandemia, senón que saímos coa pandemia. Eso neste momento, pero todas as previsións económicas que hai, toda a xente do sector, non se o negar, di que a crisis económica que isto pode acarrexar, xa non só polo COVID, senón por outros motivos que incluso parten de antes del, vai a ser pois, bastante importante. Por lo tanto, iso dixemos antes, nos botamos en falta unhas medidas moito máis a longo plazo, unhas medidas consensuadas e unhas medidas, perdonade que diga, máis sensatas. Como declaración de intencións nos parecen moi ben, pero irrealizables. En primer lugar, cando se presenta todo este listaxe de medidas, o lóxico é que vayan acompañadas dunha memoria económica, porque o que non podemos facer é recaer todo o peso financiero de salvar a sectores económicos no que pode ser o Concello, cando sabemos as limitacións presupuestarias que pode ter un Concello. Por lo tanto, non nos parece sensatos. A nós nos gustaría que ca mesma intensidade que se lle pide ao Concello pois que aplique unha serie de medidas para paliar a crisis que nos ven, ca mesma intensidade se lle exixa a outras institucións como pode ser o Goberno da Xunta, que verdadeiramente poden ser quen teña moitísimas máis competencias. Porque non só podemos falar do tema económico, tamén podemos falar do tema de competencias. Eu estou segura que hai moitas das axudas de aquí que non teñen por que ser ou non son competencia do Concello. E é máis, seguramente algunha incurriríamos en algún tipo de incompatibilidade poñendo a percepción de outras axudas a alguén que a recibira. Xa digo, non nos parece sensato, nos parece que non é o momento, que é un tipo de axudas que ten que ser moito máis meditadas, cunha memoria económica, e nos parece tamén un pouco, e así o dixemos, este tipo de axudas non se poden dar de maneira arbitraria. Ten que haber uns criterios, non pode haber criterios globais, porque isto non recorda o Prestige. Ainda o comentaron outro día nas comisións, cando foi o tema do Prestige, que como solucionou o PP? Axudas directas de cartos a diestro e siniestro. E se ve que eso alarga, non soluciona o que pode ser problemas graves. Polo tanto, dende o BNG, o que temos, o que creemos que debemos facer si é un plan económico consensuado, un plan económico moi pensado e con tempo, e que non hipoteque a longo plazo ao Concello, como tantas veces dixo o portavoz do PP, de que moitas veces estaba hipotecando o Concello, porque todos sabemos a capacidade financiera do Concello. E todos sabemos que encoarta moitas veces a capacidade financiera do Concello, que son determinadas leis, como a Lei Montoro. Polo tanto, nos parecen ben algunhas delas, pero pensamos que hai que solicitar, que verdadeiramente hai que solicitar é un marco de financiamento para os concellos diferente e que todo o peso da recuperación económica en absoluto pode recaer nos concellos. Bueno, nos, a verdade, despois de ler toda esta proposta, nos pareceu un brindis ao sol, non? Unha proposta con todos os respetos, señor portavoz do Partido Popular, pois unha proposta de cara á galería. Vir aquí e falar de máis de 1.500.000 euros sin siquera, máis, sin siquera facer un análise da situación pormenorizado, sin buscar un consenso de ningún tipo, que vostede durante as mocións que se debatiron pois ao principio desta sesión plenaria, pois utilizou moitas veces a palabra consenso, que tiveron pois, hasta ahora dúas reunións en onde estuvo prácticamente sin intervir, tan só para decirnos que iba a traer unha proposta moi ampla, pero unha proposta que non é un exercicio de responsabilidade. É un, vamos, de cara á galería vamos a tocar todos os puntos, non? Pero a realidade é que vostedes saben que o primeiro responsabilidade que ten un concello é asegurar os servicios públicos, todos os servicios públicos de obrigado cumprimento para a cidadanía, para o bienestar da cidadanía, e todos aqueles servicios sociais, servicios culturais que son, vamos, imprescindible para o día a día do Concello. Por lo tanto, hai que ter en conta a cal é a capacidade real do Concello, que de feito é eso, o plantexamento que estamos facendo dunha batería de axudas e, como comentaba antes a voceira do BNG, ir máis alá, intentar estudiar onde hai que profundizar, como e se de maneira coyuntural ou estructural, eso evidentemente forma parte dun proxecto que ten que ser ben pensado, ben ideado, baixo criterios económicos claros e, sobre todo, cun exercicio importantísimo de responsabilidade. 1.200 euros para as PEMES. Se vostede vai mirar o listado de empresas que temos no Instituto Galego de Estatística, falan de 795 empresas con sede na Pobra do Caramiñal. Entendo que non todas, ao mellor, ou sí, estarían incluídas. Estamos xa falando de casi 1 millón de euros. Casi 1 millón de euros. Pero a vostede lle parece posible que traerse ao primeiro punto de máis de casi 1 millón de euros. Cando vostede fala dunha rebaixa do IBI, porque aparte de axudas quere rebaixar os ingresos que ten o Concello para poder levar a cabo todo o que son as políticas públicas, políticas sociales, bueno, todos os servizos, non? Estamos falando de casi 400.000 euros. Ademais, non sei se sabe cantas subvencións dá o Concello, son subvencións nominativas, sin ánimo de lucro. Vostede di todas, a Escola de Música, todas a Remo, todas a Usa Norte, todas que todas. Pero como pode chegar e decir que todas se van a doblar? Así, porque sí. Entonces, nós, cando vemos isto, claro que se pode falar de algunhas cousas, claro que se están estudiando algunhas cousas, pero non pode vir seriamente e decirnos que trouxe esta proposta para que a debatamos seriamente neste pleno hoxe. De verdade que eu non o podo creer. Ademais, non nin o esperaba de vostede. É que non me podo creer que vostede trouxera isto aquí para que debatíramos neste pleno. Entre outras cousas, porque ademais tuvo algunha oportunidade de poder falar de algunhas cousas, pero era interesante vir aquí e decir, o PP, mirade todo o que presenta, vale? E ademais, bueno, vamos, pero isto, a cidadanía, a verdade é que é máis inteligente. Porque a ciudadanía sabe que non se pode traer un papel así porque sí e decidir que se van gastar 1.500.000 euros como mínimo sin saber siquiera se os temos. Entonces, a mí sorpréndeme a falta de responsabilidade, de verdade, en vostede e no Partido Popular, de verdade especialmente, sorpréndeme que trouxera isto hoxe aquí. Que palabra, señor Durán. Bueno, non sei, la verdad. Bien, es curioso, yo creo que lo curioso, en las dos reuniones que hemos tenido, la primera creo que hace 17 días, una cosa así, nosotros ya manifestamos desde el principio, nos íbamos a hacer una propuesta. Perdón, llamamos y que quedamos, y que incluso estábamos dispuestos a hablarla y negociarla. No hemos recibido llamada de nadie, nosotros sí que hemos hecho una propuesta. Lo curioso es que quien no hace ninguna nos critique por hacerla. Eso es lo primero. Así que nosotros tenemos una propuesta ambiciosa, sin duda. Sin duda va a ser ambiciosa. ¿Sabe por qué? Porque la situación es preocupante. Porque nos estamos enfrentando a la mayor crisis de los últimos 80 años. Primero fue sanitaria y luego va a ser económica. Y si no estamos dispuestos a hacer una apuesta de futuro, es importante, pues uno es libre de hacer como quiera. Cada uno es libre de hacer como quiera. Nosotros tenemos la nuestra. Nos hablan de una memoria económica. Miren, nosotros basamos nuestros datos en los datos que hemos recabado. Les hemos preguntado a ustedes cuántas personas actividades había y nos dijeron 350. No, perdón, no, ustedes, eso lo que nos dijeron, eso no dijeron. Si hay una actividad tendrá que tener un recibo de basura. Ustedes nos dijeron. Yo digo, yo no sé, si hay una actividad tendrá que tener un recibo de basura. No, pues no sé, yo me baso los datos que ustedes me dan. Si ustedes me dan unos datos que son errores, no es mi responsabilidad, ¿vale? Nuestra memoria, mire, nuestro cálculo económico fuera de los perfiles, porque no tenemos toda la información, porque cuando la pedimos no nos la dan. Ustedes, cuando nos la dan, ¿dónde? Y cuando nos la dan, pues se dicen que es errónea, pues nuestros cálculos, mire, es que esto se va en torno a entre 800.000 y 1.000.000 euros. Así de claro. Esa es la memoria económica que tenemos, entre 800.000 y 1.000.000 de euros. Mire usted, y nos dice que, claro, que es mucho dinero, sin duda es mucho dinero, pero es que, oiga, lo hacemos, fíjese, el cálculo, sin saber lo que debíamos de saber, que es lo más importante y que tenemos que saber de hoy. No sabemos, ya sabemos que vamos a tener la disculpa correspondiente, que es el remanente del año pasado. Pero basándonos en los remanentes de los últimos 3 años, que ustedes presumen de ese remanente, por mala gestión, pero el remanente son 700.000, 800.000, fíjese qué difícil. Es que solo estamos diciendo que vamos a gastar el remanente que tenemos devolviéndoselo a los vecinos y ayudándoles económicamente. No nos hace falta ni un préstamo ni nada, si solo es devolver aquello que no necesitamos, porque tenemos un remanente que es más, en otra moción que vamos a debatir a posteriori, incluso está en peligro que podamos disfrutar, usar libremente el Concello de Carañal para sus vecinos. Lo normal es devolvérselo. No es un problema de que sea 100.000 euros, 100.000 euros menos. Oiga, somos sensatos. Quizás usted nos llama responsables, yo creo que somos sensatos, porque preocupamos por todos los sectores, incluso habrá sectores que nos dirán que quieren más, que necesitan más, y entendemos que es la dificultad de establecer criterios. Pero oiga, a mí me da más miedo, fíjese usted, equivocarse en un 90% de las personas que lo necesitan, que acertar con el 10% que a lo mejor no lo necesitan. Ahora, podemos debatir ese 10%, quiénes son, buscarlos y cuantificarlos, establecer criterios, como hablaban ustedes el otro día, quién está abierto, está cerrado. Yo creo que la situación es tan grave, donde vamos a tener una bajada del PIB realmente de 2 dígitos, algo que no ha ocurrido en nuestro país en 80 años, donde las incertidumbres son tan grandes, pero todos nos ponemos a poner, o esto es muy complicado, y esto tampoco va a ser la solución. En algunos casos será un parche, en algunos casos funcionará. Y le vuelvo a decir, prefiero aceptar para la mayoría que no hacer nada y equivocarme por la minoría. El criterio, yo no tengo ningún problema en establecer criterios, buscar las fórmulas, si los detalles no es lo importante. Lo importante es establecer líneas de actuación, que es lo que tienen que haber hecho ustedes. Es su responsabilidad, que son los que gobiernan, son los que conocen los datos. Los que nos conocemos tenemos que ir averiguando las cosas poco a poco, tenemos que proponer cosas. Cuando las proponemos, pues oye, el alcalde nos acusa de hacer espectáculos, usted es responsable, entonces oiga, será mejor que no vengamos, no propongamos nada y nos quedamos en casa. Entonces cuantificamos las cosas con la información que ustedes nos dan. Ante una perspectiva que hay, lo responsable quizás, ¿sabe qué? Que después de 3 meses de toda esta verdad, Lo que ustedes nos traigan, como decía antes la portavoz de BNG, es una propuesta de las terrazas. Es importante, porque la gente que vive de las terrazas, para ellos es importante. Pero mire, el panadero que vendió menos pan también es importante para sus panaderos. El kiosco que tuvo que abrir por la obligación de ser necesario y perder dinero es importante. El taxista que no pudo llevar a nadie al hospital es importante. Todo el mundo es importante. Todo el mundo es importante. Que quieren poner en vez de 1.200.000, mire, busquen ustedes el criterio, pero propongan algo, no nos critiquen por proponer, por ser ambiciosos. Y usted, es que es más, fíjese lo que le digo, ¿eh? Y lo ponemos aquí, porque no nos avergonzamos de ello. Primera línea de ayudas, porque a lo mejor hay que hacer más. Yo entiendo que ustedes, que son muy siempre, y así lo han manifestado en los distintos plenos, cuando hemos debatido la rebaja de la contribución, que somos el municipio que más paga de toda la comarca, y oiga, y les ha parecido mal porque prefieren tener ustedes, y entonces, oiga, los acuerdos que se aprueban por mayoría, como no les interesan, no los ejecutan, eso es muy democrático. Es decir, la realidad que es, que oiga, todos los estudios determinan que casi 7 de cada 10 familias van a pasarlo económicamente. Ustedes, oiga, no sé, no les importa. Pero todos los estudios determinan que el nivel de pago va a ser el más alto de tal, que se va a incumplir el déficit, que se va a incumplir la tasa de crecimiento, que vamos a incumplirlo todo. Y estamos discutiendo de cómo, oye, determinamos, mire usted, el 80% de los negocios han perdido dinero. El 90% de los negocios de este municipio, de este país, no van a ser capaces de facturar. Van a tener una pérdida de facturación mínimo del 70%. Y usted me está diciendo que el ayuntamiento que va a dejar de recaudar un 15% es el problema. El ayuntamiento es la palanca que tiene que garantizar el crecimiento económico y tiene que tratar de salvar a sus vecinos. Pues oiga, tiene que perder dinero. Y oiga, si no 800.000 o un millón de euros, que le parece mucho, cuando se supera el ayuntamiento, no, es que parece que es el problema. Cuando incluso en una conversación de esas que usted me dice que tal, en la calle decía que podemos pedir préstamos y podemos hacer, es que hay que ser ambiciosos. Y hay que llegar, mire usted, lo más importante, ¿sabe qué es? Y es algo con lo que discreparemos probablemente siempre. Hay que saber llegar en un momento oportuno. Por eso lo más grave de todo esto, ¿sabe qué es? Es que después de 3 meses ustedes no tienen ninguna propuesta. Son los que debían haberla planteado. Es los que debíamos haberla debatido y pulido y cambiado. ¿Sabe por qué? Porque lo más importante es el tiempo. Porque una ayuda que no llega a tiempo ya no vale. Y el tiempo es precioso. Por eso estamos que se busque la forma y que sea ágil, porque si no, de nada sirve. Es sorprendente eso, que nos acusen de traer propuestas cuando es su responsabilidad. Creo que tocamos a muchos sectores, facilitamos la vida a muchos, incluso tratamos de tasas que no sean gente que no ha podido circular con el coche, hasta creo que sería ilegal cobrarle por circular cuando se le ha prohibido. Oiga, es que yo no sé cuál es la mala. Entiendo que es un importe grande, porque somos un municipio con muchas cosas. Tenemos que salvar hasta, tenemos que potenciar hasta la gente que viene de todos otros municipios a realizar una actividad comercial como es el mercado ambulante, que no son nuestros vecinos, pero que es cierto que, oye, viene gente y generan riqueza en todos los días que vienen, y que también cuidar. Hay que pensar en todo. Que eso nos llevará a equivocarnos como a lo mejor en el... Sin duda, pero vuelvo a decir, yo prefiero equivocarme con el 5%, pero no equivocarme con el 90%. Y tengo muy claro que el 90%, el 80%, es decir, un porcentaje altísimo, va a pasar lo mismo. No va a llegar a los niveles de facturación anteriores y lo va a pasar muy mal. Y va a haber gente que va a pasar necesidades. Eso a nivel de empresas, pero a nivel de particulares. Mucha gente, por desgracia, se va a encontrar con una situación laboral peor de la que tenía. Mucha gente realmente vivía, oye, su manera de ser, y vivía a lo mejor más al límite con menos colchón, y se van a encontrar con problemas económicos, porque a lo mejor va a tener que, en vez de trabajar toda la jornada, trabajar menos, o se va a quedar sin trabajo. Ya, es que hay que pensar en las personas. ¿Esto supone dinero? Sin duda. Pero oiga, que la crítica sea, oiga, nos parece responsable que nos traigan esto, no, los responsables que quien gobierna no traiga nada. Eso es irresponsable. Nosotros lo hemos calculado con los datos que ustedes nos dan. Si nos dan datos erróneos, pues oiga. Pero mire, le vuelvo a decir lo que le dije el último día. Nosotros íbamos a proponer una propuesta y usted mismo me dijo que creo que con toda lógica, políticamente podemos traer las propuestas que queramos. Además, es nuestra responsabilidad. Sí, y se lo reconozco, a ver si me entiende. Es decir, pero también le dije, preguntamos cuál era el plazo. El plazo fue el lunes pasado y dijimos, oye, nosotros estamos abiertos a negociar lo que sea. Pero oiga, nosotros desde el lunes pasado nadie nos ha llamado para decirnos, oye, mira, Nadie, ¿eh? Nadie, pero no nadie. No, nadie. Es que, oiga, ustedes pueden llamarnos y decirnos, mira, es que esto es una barbaridad, porque oye, no sé qué, o esto mira, no sé cuánto. Pero nadie nos ha llamado, ¿eh? Entonces, que nuestra responsabilidad es traer propuestas para ayudar a nuestros vecinos. Ambición, mucha y siempre. Recursos tenemos, manifestado por el alcalde. Pero además, y con nuestros cálculos, voy a decir, es casi el superávit del año pasado. Bueno, el año pasado no lo sabemos. Suponemos que hoy, haciendo la media de los tres últimos años, andaremos por ahí, pueden ser 200.000 euros. Ah, o 300. Bueno, ¿cuál es el problema para un ayuntamiento? 300.000 euros. No hay ningún problema, ya. Y aunque lo fuera, lo importante son los vecinos. Lo importante son los negocios. Y sobre todo en nuestro municipio, que lo que carecemos, y uno de nuestros grandes problemas es los sectores comerciales pequeños, porque son mucho más vulnerables que cualquier otro. Ahora, si esto les parece una verdad, no tengo ningún problema. Yo sí que no lo voy a decir nunca, que cualquier propuesta que traigan que beneficie a un vecino, a una entidad, a un comercio, a una empresa de nuestro municipio que garantice el futuro crecimiento económico, no me va a parecer nunca mal. Lo que me parece mal es lo contrario. Que no traigan a nadie encima que lo trae por traerlo. Eu xa dixen que son malos momentos para falar co corazón e que nestes momentos, e sobre todo en términos económicos, temos que falar que razón. O BNG sigue mantendo lo mismo que dixemos na primeira parte, na primeira intervención. Nos parece insensato se unha memoria económica. E vostede o dixo, se ni tan siquiera sabemos os datos que manexamos, porque eu recordo unha reunión onde eran 500 e pico de autónomos. Despois iban a dar 200 axudas a 200 autónomos. Resulta que ahora son 700 e pico de pymes. Que plan queremos facer? Que plan queremos facer si todavía non sabemos realmente os datos? Si todavía non temos unha valoración de como están os distintos sectores que son tan diferentes. Polo tanto, nos parece insensato. Xa dixemos como unha declaración de intencións, moi ben, eu creo que ambición non é iso, eh? Ambición non é dicir teño 1 millón e me vou gastar 1 millón. Non, hai que ser sensatos porque nós somos representantes públicos que estamos falando dos cartos de todos. Polo tanto, nós estamos de acordo que hai que apoiar o sector económico, totalmente de acordo, pero incluso pensamos, porque eu me pregunto, o Concello ten 1 millón, que plan económico ten a Xunta de Galiza? A ver, que plan económico? Porque tamén podía estar reclamando unha tarifa eléctrica galega, que seguro que nos baixaba a todos e aforrábamos euros. Ahora temos o problema da Alcoa, porque os concellos non se poden endevedar máis. Se poden endevedar os concellos. Estaría genial que os concellos puderan contratar a moita máis xente neste momento, por exemplo, porque ao mellor non hai que dar axudas, hai que dar emprego. Ao mellor hai que dar emprego, porque non temos que dar peixe, temos que enseñar a pescar. A mí non me sorprende vindo do PP, sinceramente non me sorprende, porque é a súa práctica política. Pero si teño unha pregunta, vostede como empresario pensa que unha axuda directa de 1.200 euros vai salvar a súa empresa? Porque eu falei con varios, eh? Porque eu tampouco é o criterio arbitrario e caprichoso que considero o BNG. Nos falamos con varios empresarios e con xente que verdadeiramente o pode estar pasando mal. E sabe de sobra que eso pode tapar un furadino. Pero quen teña negocio que pensar que 1.000 euros ou 1.200 euros nun momento determinado van a ser a salvación do seu negocio, pois non lle vemos. Despois, eu tamén non entendo, por iso dixen que tiñan que explicar os criterios, por que duplican as axudas ás asociacións, baixo que criterios, que tipo de asociacións, porque fala de todas as asociacións. E entón, ao mellor, non habería que ampliar as asociacións, ao mellor habería que ir a outro tipo de sectores, porque a cultura tamén pode ser a economía. Entón, por eso nos decimos que isto ten que ser moito máis meditado, que non pode ser insensato, e cando menos esperemos que non sea unha medida electoralista, porque non vamos a esquecer, tristemente, nas datas nas que estamos. E verdadeiramente, si queremos que todos, non só o Concello da Pobra Caramiñal, tire para arriba, vayamos a reclamar as competencias que temos que reclamar e donde as temos que reclamar. Porque é moi fácil vir aquí a decir que vamos a dar a estes 1.000, a outros 300, a outro le quitamos aquí, pero en cambio onde temos que reclamar que o Concello se poda endevedar, que o Concello teña pois moitas máis cales de financiación, non o fagamos. Non o fagamos. E onde está o plan da Xunta? A ver, onde está? Porque se nos exige inmediatez e rapidez ao Concello. E onde está o Goberno galego? que seguramente teña máis recursos para empregar e moitas máis competencias. Onde está? Entón, por favor, sexamos sensatos e nestes momentos onde nos chega a todos ao estómago e ao corazón, non podemos xogar así que as necesidades de moita xente. Ten a palabra o portavoz do Goberno. Bueno, primeiro aclararlle que cando falamos de 350 negocios falamos de que era do padrón do lixo. Vale, non hai un listado, non existe un listado no Concello de todas as empresas e nos buscamos a maneira de atopalas e fomos ao padrón do lixo e aí sobre todo era para todos aqueles negocios que se viron afectados por o artigo 400, o decreto 465, non? 63 e 65, que eran os que falaban do cese do paro por causa do COVID. Pero eu, ademais, eu e os membros do goberno nos preocupamos de buscar os datos que son públicos, non están en secreto. O Instituto Galego de Estatística, que eu non vin aquí a preguntarle a ningún funcionario, porque ao mellor non tiña ese dato, pero no Instituto Nacional Galego de Estatística vostede pode atopar o número de empresas que existen na Pobra do Caramiñal. Vale? Por lo tanto, non é un dato secreto ni que nós non llegáramos. O mellor é que vostede, para poder facer esa proposta, tiña que buscar a información. Porque, claro, nós non podemos irlle a sede do Partido Popular onde o teñan feito asesorarles de ningunha maneira. Eu me pregunto tamén, como vostede empresario que é, vostede gastaríase 1 millón de euros sin pensar máis en que o gasta e como van a influir e como vai repercutir na economía da súa empresa, sin facer un estudio mínimo que realmente vexa como eses cartos van a que futuro vai ter a súa empresa unha vez que os invirta. De verdade que vai nos votar así, sin pensar, sin razonar, sin realmente facer, non sei, unha mínima análise. Porque aquí, cando fala de empresarios, está falando de empresarios que tamén nesta época de crise, porque tamén os hai, lles foi ben. Porque nós, cando falamos con comerciantes, hai algúns que che din, pois nós que traballamos con este tipo de produto, pois neste crise, pois a nós nos beneficiou. Vale, iso pasa, non se pode falar así de todo sin facer un análisis serio. Entonces, que fala de 200 euros por cada traballador, pero si temos hasta empresas conserveiras que poden ter de menos de 100 traballadores, non sei cal era o límite que poñía, xa non me acordo, non? Dicir, cantos de traballadores están, teñen, bueno, mellor ustedes saben canta xente está traballando nese concello, eu non teño dato, pero fíxese, non teño dato, xa non podo cuantificalo, o mellor vostede pode cuantificalo, non? Pero é que realmente, e hasta que punto todas estas medidas que vostede cree que van ser 1 millón de euros, van a repercutir no que na economía da nosa vila. Porque hai que dar axudas directas, claro que sí, seguramente. Logo, o BNG tamén fala do sector do mar, que vostede aquí non ten en conta. Hai que ter moitas cousas en conta e empezar a pensar, temos estes cartos agora mismo, como os podemos invertir para que teña unha influencia positiva na economía da nosa vila. E temos además que ser prudentes, moi prudentes, porque todos sabemos que esta crise non acabou, sino que está empezando. E non sabemos o que vai pasar dentro de 3 ou 4 meses. Por lo tanto, hai que ser prudentes, hai que ser como se nas economías domésticas e como se nas economías empresariais. Pensar como van ser máis productivos e a quen lle teñen que chegar máis pronto e máis directamente. E iso non se arregla nunha noite ou un día, porque díxonos un día que iba a facer eso, e os 2 días xa o tiña listo. Por lo tanto, vostede colleu, escribiu e punto. Claro, eu tamén podo escribir eso. Calquera pode facer eso. E van 1.200, van 1.000. Pero cando un goberna, ten que, de verdade, ten unha responsabilidade enorme. Igual que vostede cando ten a súa empresa, unha responsabilidade enorme. E non é igual cometer un erro que cometer outro, aínda que sempre se cometen erros. Hai que intentar, polo menos, ter o aval, vale, de un estudio, dun análise, de escoitar os que máis saben, de escoitar os técnicos que, de alguna maneira, nos guíen para intentar conseguir, pois, a mellor solución para todos. Desde logo, este goberno está traballando sobre eso e está traballando en intentar dar solucións no que sexa posible para a vida da xente que vive nesta vila e para a vida das empresas que funcionan nesta vila. Estamos traballando niso e oxalá podamos contar con vostedes. Oxalá, porque ata agora non pudemos contar. Bueno, yo no sé, la verdad es que no lo sé. La verdad es que no lo sé. Nosotros lo tenemos cuantificado. Ya hablamos del pequeño comercio. Pymes, sí, mire usted, hablamos del pequeño comercio, de pymes, no sé qué, sí, es que hablamos de pequeño comercio. Sí, no es un problema. Sí, lo volvemos a mirar, volvemos al mismo tema que hablamos. ¿Qué le vamos a la coma? Probablemente cometeremos errores en la coma. Si no hay ningún problema, si yo no tengo ningún problema, a ver si me entiende. Ahora, si usted no entiende quién va dedicado esto, si queremos, si que no, si no pasa nada, te vuelvo a decir, si no pasa nada, yo aún así prefiero equivocarme. Es un documento listo para pulir, mire, incluso ponemos, oiga, instamos al equipo de gobierno que busque la forma posible de hacerlo posible. Fíjese lo que le digo, posible, que hasta delegamos en ustedes la forma de hacerlo posible. Y ser posible ampara muchas cosas, pues incluso limitar alguna ayuda o establecer algún criterio. Tiene que ser posible. Tiene que ser posible. Es un documento de intenciones. Nosotros no tenemos la información que tenemos. Me sorprende que tengamos luego un padrón de, por ejemplo, un padrón de viso donde, oye, si alguien está haciendo una actividad comercial, genera basura a narices. Nadie genera una actividad industrial, aunque sea una papelera. Digo yo ahora. Si usted encuentra alguna actividad comercial, industrial, de cualquier tipo, que no genera basura, dígamelo porque yo la desconozco. No, a lo mejor lo que tenemos mal es un padrón. Yo no digo nada. Ahora, yo me baso en información que ustedes me dan. Si eso les parece mal, ¿verdad? Serán ustedes los que tienen malas cosas, igual que ustedes estuvieron preocupándose con buen criterio de la gente mayor de 65 años que estaba sola cuando tal y igual para que tuviera sus cursos. Algo que nosotros presentamos una moción hace casi un año, se aprobó y no tenían el censo hecho. Fíjense cómo son las diferencias. Y entre otras cosas la presentamos para cosas de este tipo, que la gente estuviera sola y estuviera controlada e identificada aquí vivía sola. Pero ahora, cuando vienen las alarmas, hacemos, oye, buscamos por donde sea y me parece muy bien la intención, pero oiga, las cosas son como son. Si ustedes no tienen los datos actualizados, no es nuestra responsabilidad. ¿De acuerdo? Ahora, si usted... No, si a usted le parece mal que yo hable un día con usted y lunes plantee una propuesta, pues oiga, no, si le parece mal que a lo mejor me tire a lo mejor el fin de semana trabajando más o menos, no, es que parece que es, hasta me parece que es mal, no, perdón usted, usted me dijo a mí que hablábamos un viernes o un jueves y el lunes tenía que poner la propuesta. ¿Y cuál es el problema? ¿Le parece mal que haga una propuesta? El lunes, no, es que a lo mejor lo que le parece mal es que haya presentado algo cuando ustedes no traen nada. Que yo creo que es el trasfondo de todo, el trasfondo no es si son 1.200 o 800. A mí no me importa que sean 1.200 o 800, no me importa que sean 100 o 200, no me importa que sea un 5, un 10 o un 15, un 20%. No es igual. Usted me dice que no sabemos si es necesario. Es que es necesario que la gente tenga dinero en su bolsillo, porque la gente va a pasar muchos problemas. Y la gente es lo suficientemente inteligente para, cuando tiene un problema, saber dónde tiene que destinar sus recursos. Y es más, fíjese lo que le digo. Y se lo he dicho antes, pero parece que no escucha lo que no quiere. Lo único que estamos disponiendo no es que el ayuntamiento tenga que endeudarse, sino que estamos calculando que probablemente el mismo dinero del superávit es el que vamos a emplear. No estamos diciendo que el ayuntamiento se endeude y que si tiene que hacerlo por alguna causa, a lo mejor esta es tan importante como otras cualquiera. Pero no, es que parece que aquí el dinero público no se puede tocar. Las circunstancias son las que son. Si no lo queremos ver, si queremos hoy, hacemos estudios, no sé qué, sí, probablemente cuando lleguemos al final, con toda la buena intención, pues muchos estarán cerrados. La intención no es dar un subsidio, la intención es ayudar a la gente que sigue sobreviviendo. Es cierto que 1.200 euros, como decía que la portavoz, a mucha gente no lo resuelve. No lo resuelve mucho, pero le ayuda, ¿sabe? Y es cierto que muchas veces, oiga, un barco tiene muchos agujeros, pero tapando uno puede llegar a la costa, porque la entrada en agua es menor. No tapando ninguno, probablemente se hunda antes. Ahora, son formas de ver las cosas. Yo soy empresario y decir muchas cosas, muchas veces como invertir cosas, ¿cierto? Y yo, pero lo acepto con mi dinero, no se equivoca. Así es mi decisión, yo puedo invertir igual que estoy invirtiendo ahora o en las peores épocas estoy tomando decisiones de hacer o no hacer cosas, pero es mi decisión con mi dinero, no lo voy a pedir ayuda a nadie. No, es que usted parece que, oiga, yo Decido con criterio. Y este criterio que establecemos políticamente es que los vecinos tengan el recurso. Si son 5 euros, son 5 euros. Pero es mejor que estén bolsillos los vecinos que en nuestro. ¿Cuándo es más? Pues su historia, al final, oye, nos sobran todo. No estamos diciendo que el ayuntamiento tenga. Fíjense que no empezamos ni siquiera a decir que el ayuntamiento tiene que empeñarse cuando el alcalde, incluso manifestó que la situación financiera es suficientemente buena para poder empeñarnos, ¿eh? Oiga, que ustedes hablaban de 1.000 euros, ¿eh? Yo hablo de 1.200, fíjense qué gran diferencia, ¿eh? No, oiga. No, sí, igual que la mía es muy clara, yo tengo claro que voy a ayudar a todo el mundo. Y prefiero equivocarme en exceso. Espera, no. Es que mire usted. Sin saber si han ganado o si han perdido. Usted no tiene en cuenta para Estoy en uso de la palabra, se me recorta, ¿no? Si, oye, yo no sé, yo he sido educado, si quiere, oye, dialogamos, oye, no pasa nada. Bueno, oye, pues que me corte el alcalde, yo no tengo ningún problema, que vaya, no pasa nada, ¿eh? Pero con menos respeto los turnos. Mire, le vuelvo a decir la misma historia, creo que eso, acabamos, tampoco no vamos a llegar. Nosotros hemos presentado una propuesta que incluso cuando hablamos con ustedes le decimos, oye, a consensuar ustedes. En 10 días no hemos recibido ni una sola llamada. No hemos recibido ni una sola llamada. Y ahora la responsabilidad es nuestra. Mire, prefiero, le vuelvo a decir como lo dije antes, prefiero pecar de exceso. Prefiero equivocarme en aquel que a lo mejor le ha ido bien. Que habrá alguno, que lo vuelvo a decir, pero el 90% le ha ido mal y irá peor, que no hacer nada por no equivocarme. Esa es la diferencia. A mí no me importa equivocarme en esas cosas, a lo mejor ustedes son muy garantistas y quieren todo perfecto y así después las cosas. Y bueno, y perdón, y matizar porque antes me olvidé de contestarlo, y sí que es una cosa que reconozco que habría que matizar más. El tema de asociaciones y entidades nos referimos no a los 18.000 euros de la banda de música, ni los, eso es lógico, pero vamos a ver. Bueno, lo que sea, es que las cosas son lógicas. Si ustedes quieren sacar la putilla, le vamos a la putilla. Si no pasa nada, ¿eh? Si tampoco no pasa nada, señor Charo, no pasa nada. Si ustedes no ven las cosas lógicas, oiga, vamos a la puntilla solo por ensobrecer una cosa, mire. Si queremos ir al detalle para que el detalle sea lo que haga que nos justifique no ayudar a los vecinos en la empresa de la puebla, pues háganlo ustedes, ¿eh? Yo no tengo ningún problema de decir, no, mire, vamos a limitar la ayuda de las asociaciones a 1.500 euros. Yo es lo que digo, a 1.000, o a la que recibe no sé qué con un tope, si no hay ningún problema. Si no hay ningún problema. Pero si es que la información la tiene usted, que no la tengo yo. Si la información la tiene usted, si yo no sé, pero si yo no sé. La tiene toda en la liquidación, no es verdad, usted la tiene igual que yo. Pero señora, no es verdad, no juegue. No juegue, la tiene usted si quiere, gestiona, tiene todo, no es verdad que no la tenga. Mire, perdona. Igual que tiene el... ¿Puedo hablar? Sí. Mire, primero es que no es cierto que la tenga. Está la liquidación. No. Gestión es como bien decir. Es decir, es como dice ella, ahora, es más, no, usted entra lo que quiera, yo no tengo ninguna información de este pleno, no gestiona. Eso es lo que Pero no tiene la liquidación de cualquier año. No lo sé, mire usted, no lo sé si la tengo. Los presupuestos que los tiene todos. Mire, señora, no. Le vuelvo a decir que... Bueno, perdón, eso ya. Al final la realidad, porque yo veo, mire, nosotros hemos traído una propuesta ambiciosa, ambiciosa, económicamente valorada, posible, donde lo que disponemos es de los recursos del superávit del ayuntamiento. Y a lo mejor hay que empeñarse. Pues oye, yo firmo mañana por aquella propuesta. Sé que me voy a equivocar en algún caso particular, no sé. Pues habrá que apelar al sentido común de alguna gente. Ese argumento o se Bueno, vamos a eso. Ya, yo mire, no tengo eso. ¿Cómo no vamos a llegar a un acuerdo? Bien, rematamos. Procedemos a votación. Votos a favor da moción, votos en contra. Votos en moción con 8 votos en contra y 5 a favor. Quedan 4 minutos. ¿Qué? Levantamos. Pois levantamos sobre tres mocións de todas as dúas máis a que ven por exemplo. As dúas, tres, sí, tres queremos. Hasta julio. Bueno, pues vamos a casa.